que está fora de Galicia nunha viaxe institucional, pero debo dicir que me alegro que coincidira así e que me pedira que a sustitúa aquí, porque hoxe é un día importante. Este é un ano importante, este é un mes importante, esta é unha semana importante e estes son uns días importantes nos que lembramos para entender mellor o que somos e para poder xestionar como que iramos, se nos deixan, o noso futuro. Por que digo isto? Pois porque me fai unha ilusión especial acompañar a Cristina e a Carlos na apertura desta xornada sobre o Centro Dramático Galego, que forma parte dun proceso efectivamente promovido dende a sección de revisión dunha serie de institucións culturais que máis ou menos están de aniversario nestes anos, un ano antes, un ano despois, pero que arredor do entre 80 e 85 fundamentalmente, pois cumpren 40 anos. Os 40 anos, ademais, sabemos todas que é unha idade así un pouco de madurez, non? E, polo tanto, compre, como vos decía, avaliarmos de onde vimos, saber onde estamos e decidir a onde queremos ir, que queremos facer. Pero digo que me causa unha emoción especial porque eu estiven ali, estive naquel patio de butacas da primeira función do Centro Dramático Galego, daquel Boisec, cunha entrada que me xestionou así de forma clandestina, enchufada, Cándido Pazó, supoño que lle arrincou a Eduardo Alonso, e a min facíame moita ilusión estar ali, porque, aínda que era unha persoa nova, creo que era bastante consciente, eu era unha nena, fora unha nena que fixera teatro en Ribadavia, teatro escolar, en Abrente, e, polo tanto, era bastante consciente do que nos xogábamos aquel día, do que podía ser ter un centro dramático galego, un teatro nacional, non? Era bastante consciente como estudante de filoloxía e demais do que aquelo podía significar. Polo tanto, estar hoxe aquí pois significa ver igual a botella medio baleira, pero tamén ver a botella medio chea e, en todo caso, xuntar forzas para, como digo, pensar a onde queremos ir, que precisamos para construir ese futuro. Por lo tanto, un exercicio de memoria como este non é un ollar o pasado de forma saudosa, nin é unha reflexión que fagamos exclusivamente en clave individual, pero tamén a facemos en clave individual, porque me parece que na memoria de todas nós hai sempre algún momento no que descubrimos o teatro, no que hai un espectáculo que nos impresiona e que deixa unha pegada que eu creo que é inmorredoira. Si nos preguntaran agora, todas diríamos, ai, aquel tal, ai, aquel. Todas temos algo así na nosa memoria que nos fixo ser un pouco as persoas que somos, non? Por lo tanto, hoxe, como lles decía, para min é un día especial, agradezolle á presidenta a súa ausencia e que delegara en min, sen máis voulle ceder a palabra a Carlos e Cristina e Carlos, que non necesitan presentación e que foron realmente as persoas que planificaron debo decir dunha forma interesante, non sei o traballo que vos daría tecer así un pouco todos os vimbios, pero pareceme que acertastes co enfoque e que podemos rematar este día, pues, efectivamente mirando o futuro. Así que vos mesmos. Ben, pois, moi brevemente para xa comezar e logo que non se nos pasen os tempos, apuntar que todo isto xurde, como moi ben sabe Loli, porque estuvo tamén neses principios, do traballo que fixemos sobre a memoria na transición do teatro, do audiovisual e da música en concreto da zanfona. Despois sobre todo os de teatro que fixemos, como moi ben sabedes, un traballo prolífico, extenso, pois despois dese momento, na primeira avaliación, quedounos claro que tiñamos que seguir
cunha profunda reflexión sobre as institucións vinculadas á creación que se estableceron nese momento, na transición, hai xa máis de 40 anos. E foi complicado, foron discusións e iso levounos tempo hasta chegar a este formato, porque nun primeiro momento incluso pensamos en facelo todo xunto, levábamos propostas de xuntar o audiovisual coa música, co teatro, pero realmente a envergadura do que estábamos a falar pois fíxonos decantarnos por facer un ciclo e que comezara con algo que xa estaba o traballo moi feito, moi marcado despois de todos eses traballos audiovisuais que fixemos e foi por iso que decidimos empezar co teatro. Intentamos facer unha xornada plural na que escoitar diferentes voces, preocupámonos moito de convidar, de falar coa xente tamén para que estiverades aquí e tamén sei que hai xente porque estaban esperando a que na cola do streaming hai xente aí que saibades que isto se vai gravar e que se está vendo agora mesmo. Saúdos tamén e moitas grazas por estar donde esteades véndonos. E nós queríamos precisamente isto, unha xornada plural, unha xornada onde se poideran escoitar todas as voces, donde os que estades aí dese lado tamén poidades participar, de tal xeito que preferimos alongala un pouquiño, meter facela de mañán e tarde para que quedara un tempo a maiores para debater, porque ben sabemos que cando empezamos a debater normalmente pois xa nos temos que marchar e queríamos deixar ese tempo para que falemos, para que un pouco para volver a eses principios donde moita xente da profesión pois opinou sobre si era bo ou non que existise un teatro nacional, un centro dramático galego. Haberá xente que seguirá insistindo en que non, unha grande maioría está claro que están moi a favor de ter un centro dramático galego cuns obxectivos e cunha misión ben clara e por iso estamos aquí hoxe. Espero que o fagamos dende a cordialidade, que o fagamos dende o diálogo, donde o diálogo como mellor se pode entender, porque creo que é dende aí, donde podemos chegar a boas conclusións para seguir traballando non só no presente, sino no futuro da nosa institución. E máis nada, xa lle paso a palabra a Carlos para que vos explique mínimamente, moi brevemente, como están constituídas as mesas. Ben, grazas. Eu estou aquí en representación das tres persoas que coordinamos esta xornada. Está Cristina Domínguez nesta coordinación con Eduardo Alonso e eu propio, e agradecer ao Consello a receptibilidade que sempre ten para estas cousas. Lembrar rapidamente algunhas ideas que aquí se expuxeron, que son as centrais. Pretendemos ollar o presente, mesmo o pasado, todo o que nos levou até aquí, mas sempre coa idea de construir un futuro, de construírmolo entre todos, desde o debate tamén, desde a cordialidade, como foi dito, dunha reflexión transversal, construtiva, como digo, incorporando tamén a visión de modelos de fora. Animo a todas as persoas que están aquí ou por streaming, se é posible, a participaren nestes debates, porque esa é a vontade final. Pensarmos no futuro desta institución. A xornada está organizada, o programa da xornada, en 3 sesións, 2 de mañán e 1 de tarde. A primeira é un pouco
ollarmos para todo ese proceso que nos levou até aquí e o impacto do centro na creación escénica no país, como punto de partida para ver cara onde pode ir hoxe ou desde hoxe. A segunda mesa estará precisamente centrada nos retos que presenta o século XXI, canto a creación, por unha parte, e o papel que pode xogar o Centro Dramático Galego, a compañía institucional, o Teatro Nacional, neste contexto de enormes mudanzas, como sabemos. E a terceira das mesas, xa pola tarde, a partir dunha pregunta moi directa. Se é preciso unha mudanza no modelo actual do Centro Dramático Galego. E para iso imos escoitar e vannos presentar outros modelos en parte paralelos, con unha visión desde fora do noso contexto, para vermos que se pode aproveitar, que bons exemplos podemos tomar para que o centro continue vivo e, por tanto, un ser vivo ten que estar en mudanza, en permanente mudanza. E para iso, insisto, queremos contar coa participación activa nestes diálogos, nestes debates, fundamentalmente o que se dará ao final, despois da terceira mesa. E iso é todo para non atrasarmos o horario. E comezamos, por tanto, coa primeira. Os participantes na primeira sesión poden subir á mesa. Gracias. Modera, Melanie. Sí, pero non sei. Agora empezo. Non? Bueno, Non, por si acaso. seguro que... Sí, o fará. A ti non che oferzo que xa o tes ti máis cerca. Dis. Pois moi bo día a todas as persoas que estades aquí. Moitas grazas ao Consello da Cultura Galega e as 3 persoas que son as coordinadoras destas xornadas por crear espazos pro foro, pro debate, nos que reflexionar e aproximármonos á realidade do teatro galego actual. Acompáñanme na mesa 3 persoas das que vou facer unha breve presentación, aínda que imagino que todas as persoas que estades aquí as coñecedes, pero como tamén hai moitas persoas igual en streaming que están vendo isto, pois unha breve presentación. Son á miña dereita na esquina da mesa Cristina Domínguez. Cristina é titulada superior en Arte Dramática pola RESAD, doutora pola Universidade de Vigo. Ela creou a compañía Factoría, é profesora de voz na ESA de Galicia, da que foi vicedirectora entre os anos 2015 e 2021, é membro do Consello da Cultura Galega e coordinadora da sección de Artes Escénicas, Musicais e Audiovisuais. Recibiu os premios María Casares polas do Peixe, Tío Vania e Coitelos nas Galiñas, a dirección escénica, e vende recibir o último espectáculo que dirixe con Teatro de Ningures, o premio da crítica polo espectáculo As Gardias. Ela estivo na dirección do Centro Dramático Galego entre os anos 2006 e 2009. Á miña dereita está Eduardo Alonso. Ele é enxeñeiro técnico naval por la Escola de Enxeñería Técnica do Ferrol, licenciado en Ciencias da Imaxe e da Comunicación pola Complutense de Madrid e ten estudos de Arte Dramática pola Universidade de Córdoba e, se non me equivoco, tamén de Arquitectura pola Universidade de Sevilla. Autor, adaptador, iluminador e director e cofundador da compañía Teatro do Noroeste.
No ano 1985 forma parte do Consejo Nacional de Teatro polo Ministerio de Educación e Cultura e recibiu 2 premios Max e un María Casares a textos propios, 2 Casares a iluminación, o Premio da Cultura Galega ás Artes Escénicas e o Premio de Honra a Marisa Soto, outorgado pola Asociación de Actrices e Actores de Galicia. Eduardo, no ano 1984, presenta un proxecto de creación dun centro dramático galego a instancias da Dirección Xeral de Cultura da Xunta, elabora este proxecto e posteriormente un dos responsables en leválo a cabo, sendo así o primeiro director do Centro Dramático Galego entre os anos 1984 e 1985. A miña esquerda, Manuel Guede, titulado superior en Arte Dramática polo Institut del Teatre, é poeta, novelista, autor teatral, director de escena, participou na creación de Histrión 70, na agrupación Auriense e posteriormente el mesmo fundou Caritel en Ourense. Recibiu os premios xerais Álvaro Cunqueiro e Rafael Dieste, e estivo na dirección do Centro Dramático Galego entre os anos 1991 e 2005 e posteriormente de 2012 a 2015. Non sei se queredes engadir algo a esta presentación que acabo de facer. Vale. Pois creo que sigo. Decir, gracias a Luís Álvarez Pousa, Eduardo foi todo o Centro Dramático Galego. Efectivamente. Moitas gracias, Rosa Luis Álvarez Pousa, que estáis sentado na segunda fila. Pois moitas gracias, Rosa Álvarez, que acaba de intervir agora. Vale, pois comezamos entón cunha primeira pregunta que vai ser moi ampla. Eu intentarei que sexan o máis concisas posible, pero temos o tempo que temos a ver. Que significou a creación do CDG para vos? O sea, o momento no que empezaremos por Eduardo, comprendemos que sexa ele o primeiro que interveña, no panorama teatral dese ano 1984 no que se elabora o proxecto e posteriormente pois se leva a cabo. Para min a creación do Centro Dramático implicou moitas cousas porque representou unha transformación de todos os procesos, pero de todos os procesos que interveñen na elaboración dun espectáculo teatral, desde procesos artísticos, técnicos, administrativos, institucionais, productivos, etc. Pero de todos eles, o que me parece máis significativo e se cadra mirado desde agora pode parecer que non foi así, foi a ruptura o conseguir abrir as compañías a relación artística entre elas. Se había relación organizativa, unha certa relación organizativa, é certo, se tentara crear unha asociación de compañías, en fin, se houbera incluso intentos de relación artística relativos, varias compañías en anos anteriores crearan unha cooperativa entre elas para facer traballos artísticos conxuntos, máis que artísticos organizativos conxuntos, é dicir, pero o Centro Dramático representou que actores, actrices e directores poideran traballar uns cos outros independentemente da compañía da que proviñan, e iso era algo que non se daba hasta entonces. Hasta entonces, as xentes do teatro e do teatro que proveníamos do teatro independiente, porque se cadra, os que no resto de España, os que proviñan do teatro comercial, si tiñan esa forma de traballo, pero en Galicia en concreto non se daba, de forma que cada compañía, cada actor ou actriz cada director estaba adscrito a unha compañía e artísticamente se mirábanse uns aos outros con moito recelo, seguramente debido a que todos eran
todos os coñecementos eran prácticamente adquiridos ca práctica e cada quen era moi celoso dos seus coñecementos. E o Centro Dramático permitiu que directoras, directores, actrices, actores de diferentes compañías misturasen entre sí e crearan un caldo de cultivo para os anos seguintes do teatro galego que se construiu a partir de esas relacións. Me refiro ao teatro galego desde o punto de vista artístico, é dicir, coido que esa relación artísticamente foi moi fructífera e anos posteriores, pasara o que pasara co Centro Dramático, en anos posteriores se deron procesos creativos e artísticos moi interesantes, se siguen dando en estos momentos no teatro galego, máis do que nos creemos, procesos artísticos moi interesantes que se deben a este intercambio artístico entre os creadores e as creadoras do teatro galego. Hola, bo día. Estamos hoxe, 41 anos despois da súa creación, falando do Centro Dramático Galego, ten algo de prodixioso, non? Pensade que habitamos nun país cainita, con periódicas tendencias ao suicidio, exercendo unha profesión que se reflexa máis no fracaso alleo que no mérito propio. E, polo tanto, ter chegado aquí, a min pareceme que é prodixioso. Tendo en conta, ademais, que naqueles mediados dos 80 a todas as comunidades autónomas de España se lles deu por crear centros dramáticos. Murcia, en Andalucía, Extremadura, as Baleares, en Aragón. Pois ben, de todas elas, o único que quedou foi o Centro Dramático da Generalitat, posteriormente reconvertido no Teatro Nacional de Cataluña, o Centro Dramático Nacional, a Compañía Nacional de Teatro Clásico e o Centro Dramático Galego. Incluso do Estado, o Centro de Novas Tendencias Escénicas desapareceu. Por tanto, eu creo que algún mérito temos, algúns, nese sentido, non? Porque fixademos ben tamén no interior do país, o IGAEN e a GADIC, no seu momento, é dicir, tiveron baixo o seu amparo o Ballet Galego Rei de Viana, desapareceu, o Centro Coreográfico Galego desapareceu, a Xoven Orquesta de Galicia desapareceu, o Centro de Documentación Teatral de Galicia desapareceu, mantense o CDG daquela maneira, pero sigue existindo, non? Por tanto, algo fixemos ben nese sentido, non? Eu vou falar da creación do Centro Dramático como público. Pois eu daquela era noviña, estaba nese momento que quería facer teatro, aínda non sabía moi ben como, e ia a ver teatro galego que había. Lémbrome de ver teatro, lémbrome de ver a farándula no atrio da miña iglesia, en San Martiño de Salcedo, en Pontevedra. Lémbrome de ver compañías nas prazas de Pontevedra, nun festival que se fixo. Lémbrome de ver a Artello na sala que tiña a Caixa de Aforros en Pontevedra, tope de xente, todo tiña moita xente, todo tiña moito público. E finalmente chegou o Centro Dramático Galego. E iso foi, para min, agora, co tempo, o ves como a canonización. Porque, de repente, vimos o Centro Dramático Galego, creo lembrar, ti mo dirás, no Teatro Malvar de Pontevedra, que era a donde viñan todas as compañías de Madrid. Viñan ao Teatro Malvar e meus pais poñíanse todos guapos e iban ali. E nós, acórdome de ir cos meus irmáns, non con meus pais, con meus irmáns, xente nova, fomos todos a ver ao Centro Dramático Galego, o Boise. Salimos todos fascinados de ver a Morris xa era alguén coñecido, sobre todo no sur, e foi un antes e un despois, dende logo.
foi un antes e un despois, foi a canonización do teatro galego, foi aquí estamos, xa non estamos nas prazas, xa non é, que ben estar nas prazas, cuidado, que ben que te contrate unha comisión de festas na parroquia para actuar e que a xente lle encante e que termines e que vayan onde a ti e che digan, ai, onde fas isto e como fas e era outro chanzo máis e logo pensas nese momento vivimos como algo superimportante, saímos todos, guau, que pasada, Morris, porque ouvíramos unha cantante calva e logo velo foi moi importante e así foi como o vivín. Pois a seguinte pregunta está relacionada con como o momento no que asumides a dirección do Centro Dramático Galego. É dicir, cal era máis ou menos o marco legislativo que tiñades e dentro dese marco legislativo que podíades facer e cal era o voso proxecto de Centro Dramático Galego? Bueno, no meu caso partín de nada, de cero. Non existía absolutamente nada. E ademais, bueno, eu cando conto ou lembro estas cousas e as comparto, sempre remata o interlocutor ou a interlocutora dicíndome e que eran outros tempos. De modo que vou avisar xa de entrada para que ninguén mo diga, efectivamente, eran outros tempos. Ben, pois partir de nada e en 3-4 meses escasos hubo que construir todo, absolutamente todo. E ahora explicarei un pouco que é todo. O primeiro que había que construir era algo que, por certo, eu logo, meses despois, sendo xa director do centro, me chamaron de todos os centros que se estaban creando en Murcia, recorrín toda Valencia, Zaragoza, para o Centro Dramático de Aragón, porque estaban tamén construindo ou pretendendo crear os centros dramáticos e eu o que lles aconsellaba para que poideran crear realmente un centro dramático e que ese centro dramático se consolidara, poidera ter a esperanza de consolidarse, era que tiña que estar, a creación tiña que estar apoiada e aceptada pola profesión de cada zona. A realidade é que non me fixeron caso casi ningún e, efectivamente, logo, non sei se por isto, pero eses centros desapareceron. Pero eso sí o aprendí moi rápido, o intuín e rapidamente aprendí que si queríamos construir un centro dramático, que, por certo, está moi ben dito, me parece que o dixo Cristina, le chamábamos centro dramático porque non nos parecía que poderíamos poñer a moito sector administrativo e político en contra, non lle chamábamos Teatro Nacional, pero queríamos construir un teatro nacional. É dicir, este era o concepto, non? Ben, pois para iso tiñamos que ter a aceptación e o apoio da profesión en términos xerais. E por iso, en aquela época, durante algún tempo, a prensa o anunciou como un pacto entre a profesión e a administración a creación do centro. E así foi. Pero para organizar ese pacto, houbo que curralo. É dicir, houbo que ir explicando compañía a compañía, profesional importante a profesional importante, que proxecto había, que posibilidades había, como podían incidir, etcétera, etcétera. E a eso apliqueime nas primeiras semanas de creación do centro, a ir visitando, non a chamar a xente aos meus despachos, sino ir visitando a xente nos seus locales de ensaios e descontando cal era o proxecto. Recordo estar no local de ensaios en Vigo de tranvía, era un almacén do tranvías antiguos, estar no local de ensaios de Troula, en fin, compañía a compañía, os de Santiago xa os tiña aquí, a Xulio, a Roberto, compañía a compañía, profesional a profesional, explicándolles cal era o proxecto, que posibilidades tiña, porque en principio, inicialmente, a profesión non estaba moi a favor de un centro institucional antes de que non se deran outro tipo de pasos. De certo, está documentado, quero dicir, hai reunións previas ao Centro Dramático nos anos 81, 82, en onde se
comentou de unha forma sesgada, pero se comentou a posibilidade de creación dun centro dramático e en términos xerales, pois a profesión, non sei, a profesión de aquel momento que non éramos moitos, pero bueno, a profesión non era moi partidaria porque estaban noutras cousas, non? E entonces hubo que convencelos a todos. Pero hubo que facer outras e ao final hubo, xa digo, un certo convencemento hasta a punto que a prensa o significou. O centro dramático créase entre un pacto entre a administración e a profesión. Lóxicamente, en esa labor, non só porque o concepto de que era bo e plantexou e orientou como debería ser ese centro, foi unha idea de Luis Álvarez Cousa, políticamente e artísticamente isto indiscutible, pero logo hubo que as ideas están estupendas, pero son ideas. Logo hai que materializalas. E aí é onde está. E aí é onde tuvimos o curre duro e forte. Porque, xa digo, desde que presentamos a programación da actividade da Dirección Xeral de Cultura dirixida por Luis Álvarez Pousa, que foi o 27 de marzo do 84, hasta esta foto, que esta foto se está presentando a programación do Centro Dramático xa, pasaron 4 meses, 3 meses e medio. En esos 4 meses, 3 meses e medio, construíse todo. Todo a nivel artístico. Isto era o menos preocupante porque eu sí consideraba e considerábamos que había un potencial artístico nas compañías galegas. O único problema era conseguir que se admitiran uns e outros, é dicir, que o director de unha compañía admitira dirixir actores misturados de outras compañías, e iso foi relativamente fácil conseguilo. Pero tamén hubo que construir todo técnicamente, non había nada. E non había nada nos teatros onde sabíamos que íbamos a ir, entonces se alquilaban, eran alugados os teatros, porque a maioría eran da empresa Fraga, e eran teatros que a maioría se dedicaban a cine, non tiñan dotación técnica. Entonces en esos meses hubo que adquirir toda a técnica que o Centro Dramático levou esos primeiros anos por aí en Sira. Adquirir unha técnica importante dentro da administración é moi complexo, son concursos públicos, son non sei que, son mesas de contratación, son non sei que, varias mesas de contratación, son interventores delegados, interventores non delegados, superiores, medianos, é un traballo insente que tivemos que poner en marcha e, ao mesmo tempo, crear o equipo técnico de persoal, que, aínda que o artístico estaba moi ben, desde o meu punto de vista, estaba moi ben, simplemente había que convencelos de que traballaran uns cos outros e non se mataran, con isto era suficiente, pero o personal técnico non estaba tan ben, porque o que si tiñamos claro é que nas compañías de entonces o personal técnico eran os actores e as actrices, os que montaron, e en el Centro Dramático non iba a pasar así. E, por tanto, hubo que ir buscando polos teatros, e aí apareceu Pedro, Pablo, apareceu Juanjo, apareceu Salvador, e fomos creando un equipo de técnicos que tivemos que preparar tamén para facer estas iras, para levar as cousas de un sitio para outro. É dicir, que técnicamente hubo que facer unha labor impresionante, pero tamén hubo que facer unha labor administrativa. A administración non tiña nin idea desto que é a creación, e, por suposto, a administración non está pensada para que se cree dentro dela. É dicir, todo debe ser, ten unha certa tendencia, non moi grande, por certo, unha certa tendencia a ser transparente e demócrata, non? Isto se saca concurso público, bueno, este tema xa o sabedes. Eu atopeime con todos estes inconvenientes e tratando de resolvelo, chegamos, digo por desgracia por lo seguinte, non porque non fora unha persoa moi intelixente e que despois de convencelo entendeu todo, que chegamos interventor e interventora hasta o interventor xeral da Xunta de Galicia. E chegamos a ter grandes conversas con ele explicándolle que o que decide, por exemplo, quen fai a escenografía dun espectáculo é estrictamente o director dese espectáculo. Nin sequera o director do centro, o director dese espectáculo. Porque é un tema artístico e, por tanto, non é democrático, é artístico. Punto pelota. Bueno, pues isto hubo que convencer, pero hubo que convencer e hubo que demostrar e hubo que dar exemplos, en fin. Estou dicindo todo isto para que comprendades que todo isto, efectivamente, era outra época, fixose entre 3 e 4 meses. Porque, ao mesmo tempo, claro,
a verdade é que entonces a Dirección Xeral de Cultura estaba na Praza de Vigo, donde logo hubo uns estudios de grabación de doblaxe, sí. E ali nos pasábamos, Moncho e eu, Moncho era o director, Moncho Varela era o xefe de produción do Centro Dramático, horas e horas convencendo, facéndonos amigos, invitando a cafés de funcionario a funcionaria, funcionario a funcionaria, porque sí está claro que os tes a favor ou non avanza. Se aquí había que avanzar moito e moi rápido. Foi un esforzo demonstroso. Vedes esa foto, a mí me parece que teño unha pinta, aparte de que tiña 30 e poucos anos, teño unha pinta de cansado porque estaba agotado, absolutamente agotado. Pero logo, tamén fixemos outro tipo de traballo que me parece que aínda non está ese non coallo como nos gustaría, que é o traballo institucional, é dicir, darlle respaldo institucional e administrativo ao Centro Dramático. En ese día que estamos presentando a programación do Centro Dramático do 84, debe ser a altura de maio, por aí, do 84, nesa presentación hai un borrador de Estatuto de Centro Dramático. O sea, a primeira presentación da actividade do Centro Dramático se presentou con espectáculos, por certo, xa se empezaran a traballar nos espectáculos. O fondo e o telón de fondo do Boixe que pintara Paco Conesa. Ese era o fondo, ese fondo. Bueno, pois se presentaba toda a programación do ano, eran dos producións propias e 3 ou 4 coproducións, e con presuposto, con persoal e un borrador de estatutos do Centro Dramático. Este borrador de estatuto do Centro Dramático, que non se concretou en estatutos do Centro Dramático, ao ano seguinte concretouse un proxecto de lei de Instituto Galego, chamábase en aquel momento Instituto Galego do Espectáculo. Dímonos conta enseguida que necesitábamos unha estrutura e un reglamento de funcionamento do Centro Dramático e unha estrutura administrativa que permitira ao Centro Dramático ter independencia das decisións políticas a máxima posible, de decisións políticas, porque senón a intervención política é factible, non é que sexa probable, porque os políticos realmente non, aunque eu teño exemplos de intervención política que eu recibín, xa non estaba pousa ademais para defenderme, recibimos de Madrid unha carta de Fraga dicindo que obra había que montar. O sea, que con esto, con obra e recomendación. Con esto digo todo desde aquí. Sí, pero si non se ten esta estrutura, esa incidencia pode levarse a práctica con moita máis contundencia, ¿no? Entonces é moi necesario que haxe unha estrutura de funcionamento e, ademais, os reglamentos o que marcan é saber que a xente saiba para que está eso, que significa que é dicir, crea a personalidade da institución. Entonces nos parecía que era necesario e aí esa labor nos quedou pendiente polo agobio de montar espectáculos, de salir adiante porque o traballo que máis nos importaba era presentarnos ante a sociedade galega como este é o teatro galego. Este é o teatro galego que pode ser se hai apoio da profesión, da administración e da sociedade. Non tivemos absolutamente todos, pero algún sí. Pois Cristina ou Manolo. Bueno, eu teño que dicirlle a Eduardo e a Pousa, que está aquí, efectivamente, Eduardo non foi o primeiro director do Centro Dramático, foi o segundo. E afortunadamente que Luís acertou na segunda, porque o primeiro non vou dicir quen era, porque tampouco se trata de deixalo a el mal, pero era un teórico. Por eso que cando Eduardo di, bueno, das ideas está moi ben, pero logo hai que baixar e remangarse para poñelas en marcha. E efectivamente, este país tivo a fortuna, Luís Álvarez Pousa tivo a fortuna de atinar con Eduardo Alonso na segunda, non? E efectivamente, Eduardo arrastra problemas de estómago dende entón. Non minto. Vale, pregunta Melania como foi a nosa circunstancia de acceder a
O Centro Dramático, esa é a pregunta, non? Sí, Vale. cal era o vosso proxecto, non? Como Exactamente. Ben, director. eu cheguei ao Centro Dramático despois, as dúas veces que cheguei sempre despois de dous ceses fulminantes. Eu sei que, polo tanto, son o das fulminancias, non é? A primeira foi a de Blanco Gil, que era un personaxe pintoresco, tan pintoresco é que casi emula a Molière e morre en escena lá en México, República Federal. E entón, pois, bueno, conto isto porque tamén hai que facer así cousas divertidas, non? O Blanco Gil viña de Portugal, o Blanco Gil, e entón, cando fixo unha xira por Lisboa, non se lle ocurriu, era un tempo no que coincidía ca campaña electoral ás presidenciais, e non se lle ocurriu nada máis que arroupar a campaña do presidente Mario Soares, non? Entón, é dicir, iba a compañía, o Centro Dramático Galego, iba acompañando a comitiva do Mario Soares, non? Vale, entón, claro, algunha actriz chamou aquí a Consellería de Cultura dicindo, oye, mira que estamos aquí apoyando a un presunto presidente do país e tal. Entón, evidentemente, alá se marchou o Senín, o Xavier Senín, rapidamente co cese de a Blanco Gil e foi cesado efectivamente por iso, non? Vale. Eu entón sustituín teño que dicir que antes, previamente, o Daniel Barata, o conselleiro de Cultura, tiñame ofrecido xa a dirección, eu na primeira ocasión non a aceptei, e na segunda sí que aceptei porque a cuestión foi ou aceptas ou o Centro Dramático, é dicir, empeza a desaparecer. Esa foi a cuestión co que me plantexou casi unha chantaxe Daniel Barata, que era amigo meu, non? Era o inspector ponente de galego cando eu traballaba no Servicio de Normalización Lingüística na delegación de Ourense, e, por lo tanto, podía falarme así, non? En fin, non hai que... E, por lo tanto, aceptei na segunda a cuestión da dirección do Centro Dramático. Creo que, efectivamente, gracias, naturalmente, ao acompañamento de Paco Oti como xefe de produción, resistimos e tivemos, bueno, creo que grandes iniciativas. Tivemos a sorte de que o primeiro ano na dirección do Centro Dramático fixemos dúas cousas extraordinarias, non? Unha foi O soño de verán, de William Shakespeare, con dirección de Eduardo Alonso. Fixemos, aínda é hoxe, o espectáculo máis visionado na historia do Centro Dramático Galego. Tivemos unha xira de verán extraordinaria, financiada pola Dirección Xeral de Patrimonio, por Iago Seara, e iso permitirnos intervir en espacios arquitectónicos fantásticos, onde de repente, por exemplo, no pasado tempo de Betanzos, metimos a 5.000 persoas, que decir, cousas, ou 3.000. En Monforte tamén, é dicir, en Cambados, en Ribadavia, en Celanova, é dicir, espacios de intervención desa natureza, non? E logo a seguir, a continuar a lagarada do Otero Pedrallo entre as salas, justamente no pazo onde habitou Don Ramón Otero Pedrallo. Esas dúas iniciativas foron extraordinarias e, efectivamente, eso consolidou, creo eu, o Centro Dramático, que viña dunha crise certa con Blanco Xil, e efectivamente fortaleceu tamén o noso proxecto artístico, que nos permitiu durar ata o 2005. O Xulio Lago xa estaba farto de min e dicía, Guede, para deixar ben as cousas tes que dimitir. Ben, eu entón dimitín na segunda, porque efectivamente a segunda chegada ao Centro Dramático foi tamén outro cese fulminante, neste caso de Blanca Acendán. Entón na segunda tamén me chamoume concretamente, poño o nome Anxo Lorenzo, e como me chamaba eu podía estar en condicións de negociar. Como non, xa era zorro vello, claro, zorro vello sí, Anxo Lorenzo era máis zorro vello que a min. Porque despois xa de negocialo todo e pensar que efectivamente os compromisos estaban para ser cumpridos, non cumpriu ningún. Por lo tanto, esa foi a razón pola cal na segunda sí dimitín. Naturalmente, o primeiro que negociei con Anxo Lorenzo foi que eu non iba a aceptar para nada o tema do concurso oposición para acceder aos repartos dos espectáculos do Centro Dramático. Sí, non hai problema, non hai problema. Ben,
non era certo, non? O segundo que tamén negociei foi o salario. Claro, é dicir, eu iba a ceder, iso digo hoxe públicamente por primeira vez, eu iba a ceder a dirección do Centro Dramático Galego perdendo diñeiro. Gañaba máis como docente que como director do Centro Dramático. Isto vindo dunha circunstancia no que, digo isto porque é moi importante, o valor das cousas tamén se considera económicamente, non? E eu deixei no 2005 o Centro Dramático Galego sendo a persoa que máis compraba da estrutura, da Gadic. É dicir, isto era así. Por lo tanto, cando chegas e accedes e de repente perdes poder adquisitivo aceptando a dirección do Centro Dramático por unha cuestión si queras militante, eso tamén é algo a considerar. Tamén é verdade que a diferencia non era moi grande e eso, pois, bueno, efectivamente a renuncia económica non era moita, non? Pero iso tamén me permitía ser libre, non estar condicionado a hora de marchar para decir, pois aí vos quedades, compañeiros. Digo todo isto porque é importante dicilo. Antes facía a relación das estruturas que foran caendo na historia do IGAEN Agadic. Ben, do outro dato. Anxo Lorenzo é director xeral de Cultura desde xaneiro do 2012. Okay? Se leva máis de 13 anos na dirección. Jacobo Sutil é xerente de Agadic desde abril do 2013. Por lo tanto, algunha responsabilidade teñen en todas estas cousas, porque efectivamente ao longo da xornada seguramente que lle vamos dar algunha chapa ao amigo Fran Núñez. E el, bueno, el toca o piano, pero non hai que dispararlle todo ao pianista, non? Vale, é dicir, algunhas responsabilidades están arriba, ok? E logo teño aquí para decir, vai haber máis preguntas, non? Sí, Vale, pois veña, deixo aquí. vale. Cristina. Bueno, pois eu entrei no Centro Dramático pois nun momento de cambio político. Tamén, antes de min, non fora un cese, senón unha dimisión de Ángeles Cuña, que estuvera moi pouco tempo, pero, bueno, ela xa empezou creo que é o normal, cando chega un momento de cambio social, político, pois o teatro tamén é o reflexo da sociedade, e había un pouco esa ansia de cambio, de ver cousas diferentes. Cando mo propuxeron, eu creo que cando te propoñen, ou a maioría de nós, cando nos propoñen algo así, é unha honra, non? É un privilexio, non o ves como un traballo, logo daste conta que é un traballo bastante malo a veces, pero nese momento é unha grande honra e un desafío e dis, veña, vale. Eu, personalmente, ademais, sigo sendo, non? Gústame moito toda esa idea do teatro nacional, dos grandes teatros, non? Das grandes programacións, de chegar a un teatro bonito, donde hai un restaurante cheo de xente, e logo vas ver teatro, e logo hai actividades, e hai xente que fai doazóns, como pasa en Gran Bretaña, ou simplemente teñen asociacións de espectadores, e a mí todo eso pareceme fascinante, non? E, bueno, cando podía, pois me iba sobre todo a Francia, que si a Comedia, o Odeón, a ver grandes espectáculos, en Porto, naquel momento, estaba o Teatro Nacional San Joao, tiña unhas cousas fascinantes, traía unhas programacións internacionais increíbles, e a min fascinábame todo aquelo, non? E entonces, cando cheguei ao Centro Dramático, tiven a sorte de herdar de Manuel Oguede o teatro, porque eso hai que reconocelo, as cousas son como son. O Salón Teatro, pois eu non o tuven que traballar, bueno, tuven que decir, non, o Salón Teatro é para o Centro Dramático. Pero os meus xefes entenderono perfectamente, non hubo ningún tipo de problema. Dixeron, queres o teatro? Veña, pois sí. Tiven esa enorme sorte, entón, eu
partindo do teatro como espazo referente para comezar a actividade. Eu, claro, nese momento de cambio a cuestión era achegar a outros públicos, o centro dramático, facer o mellor outro tipo de actividades e nese sentido, bueno, pois aparte do que xa se tiña feito, que eu fun recopilando e revisando, que eran pois as grandes os grandes repertorios clásicos nacionais e internacionais, os repertorios contemporáneos, pois eu incidín máis tamén tiña o propósito de todos os anos ter algún espectáculo infantil. O infantil xa tiña e os títeres tiñan moito pulo nese momento en Galicia e había que leválos á canonización, non? A que estuveran ben no sistema. E logo a idea de, bueno, que eu me inventei un pouco, que logo a idea do dramaturgo residente, non? Que ademais o primeiro ano con Cándido Pazó pois fora fantástico coa Piragua. Ademais, xa estaba montada a Escola de Arte Dramática, pero eu creía que había que seguir incidindo polo tema da dramaturxia. Puxenlle o nome, non sei se o notei aquí, porque o centro, puxenlle un nome que non é, Centro de Creación Dramática Contemporánea. Tiña unha cousa que era así, e era donde facíamos obradoiros de dramaturxia. Estaba ao cargo un pouco Cándido Pazó e por eses obradoiros pasaron grandes dramaturgos europeos e pasaron moita xente que agora mesmo está escribindo. Clara, Santi, bueno, moita xente pasou por aí. E logo eu tiña tamén claro que había que ver o que se estaba facendo a nivel escénico. E para min foi ademais unha enorme satisfacción todo o que supuxo o apoio ao novo circo en Galicia, que empezaba nese momento e que dis, pero isto pode chegar a ser moi importante e isto hai que empezar a sustelo. E nese momento ademais xurdiu a posibilidade de estar nun proxecto europeo de residencias para circo con xente de toda Europa. E foi unha enorme satisfacción porque creo que, non sei, anda por aí Pablo, non sei o que opina, pero creo que foi moi importante entrar aí, que aprendimos todos moitísimo. Eu aprendín moitísimo, pero creo que a eles tamén foi un momento moi satisfactorio. Antes de que existise o microteatro. Intentamos, queríamos un pouco que se coñecese que se coñecese como era o salón teatro por dentro, pero non dunha maneira habitual. Entonces, fixemos esas pequenas accións que se desenvolvían en diferentes lugares. Acórdome perfectamente coa túa nai, e con aquela actriz mexicana. Olivia Colman. Exactamente, que era outra maneira de ensinar, é dicir, eran cousas moitas moi divertidas, outras, bueno, sabemos, logo está a cara, esa é a cara fermosa, que se lle ensina ao público, a veces ter sorte e o público vai moito, a veces non ter sorte e o público vai menos. Creo que hoxe en día está todo como máis, como que hoxe están dende a xestión fíxose moito, non? Digo, dende a xestión cultural fíxose moito e os teatros agora están cheos. Outro día fun a Vigo a ver o espectáculo de Eduardo, estaba a tope. Hoxe en día hai moito máis público, pero nese momento pois había momentos que coxeaba e eran os nosos fracasos, os nosos pequenos ou grandes fracasos. Eu tive a sorte, viven un pouco de rentas unha temporada coa Noite de Reis, que foi un fenómeno sociolóxico. Logo, que eu incluso quixera representalo a Noite de Reis, pero aí non houbo tutía.
Porque iso tamén se fai moito nos teatros, non? Ese darlle tamén esa vida de vivir pois un Nadal ou como se facía co fin de ano, e dicir, pois por que non instauramos unha noite de Reis no Salón Teatro? Chegamos incluso no Nadal a iluminar o teatro, pero esa é a cara fermosa. A cara B, a cantidade de horas e horas e horas, por iso digo que é unha honra ser director dun centro dramático, pero a cara B, a cara de a chea de horas e horas e horas e horas que tes que botar aí. Sobre todo porque, por unha cousa que me topei ao principio, ti antes estabas falando de todos esos problemas, eu cando fun buscar cales iban a ser, pois un pouco os estatutos, o que polos que me iba a rexer, no IGAEN, na lei do IGAEN decía exactamente, a ver se o topo, decían os centros, no artigo 20 do capítulo 3 decía: os centros e unidades de produción adscritos ao IGAEN rexeránse polas súas normas específicas. E digo, eu, cales son as súas normas específicas? Entón, busca, topei a orde da Consellería de Cultura do 8 de abril de 1986 pola que se regula con carácter provisional o funcionamento do Centro Dramático Galego, non? Que de aí saquei a creación do Consello Asesor de Dirección. A verdade é que as bases polas que se regulaban pois estaban moi ben, xa eran ambiciosas naquel momento, pero eso todo xa non existía. E entón, pois había que enfrentarse no día a día co esa colisión que supón traballar dende un aspecto artístico coa administración. Cando a administración cada vez ten máis en conta todas as cuestións que estades falando, pois de transparencia, que fai que, bueno, que sexa moi complicado, que nadie se queira pillar as mans e que sexa moi complicado o día a día. Eu vivín moi levemente ese principio de hai que sacar a concurso todo, non? E claro, eu nese momento preferiría marchar antes de pasar o que pasou despois. Eu o tiña claro, eu marchaba. Eso de facer esas oposicións, porque nós xa facíamos moitas audicións, era continuo. Porque a xente, bueno, pois necesitaba conocer xente nova para os espectáculos, eran outros espectáculos, e sí que se facían moitas audicións, e sí que pasaba moita xente. E entonces o que me estaban pedindo logo eu non o acababa de entender. E bueno, aí puiden negociar e finalmente non foi adiante. E eu sempre digo que eu tiña un motivo, eu prefería dimitir. E eu tiña un motivo, eu pensaba, vexo a moita xente aquí e decía, pero como lle vou facer isto? Era como pensar na leal oposición, non? Como lle vou facer isto? Pero se eu estou aquí, isto é un legado, que pasa de min ao seguinte? Como lle vou facer isto? Non podo. Entón, bueno, pois aí negociei, eu tamén tiña sorte que ao mellor tiña vos patróns. Nalgún sentido, si, que os tiña. E entón, bueno, pois aí a base de pelexar, pois fun saindo para adiante, pero é moi complicado nas situacións no que é dentro da administración que se entenda a actividade artística. Por iso, cando iso foi bueno, o deixo aquí por si sale máis. Vale, non, claro, acabamos de tocar un tema aquí que supoño que moita xente ten ganas de que se saque en algún momento, que é o tema das audicións e desta especie de concurso que hai que facer, pero isto deixarémolo para outras mesas para máis adiante, vale? Na que as tres persoas que estades aquí poderes participar e tamén, por suposto, as persoas do público.
Despois, acabas de abrir un tema, Cris, que é o deses estatutos, non? Hai uns estatutos que se publican no DOGA número 135 do luns 16 de xullo de 2012, non? Entón, con respecto a isto, o sea, en que medida notades que neses estatutos están ben definidas cales son as funcións, os deberes, as obrigas do Centro Dramático Galego e dentro da profesión como se recibe ou como se coñece ou non o que se contén neses estatutos. Non sei se estou formulando ben a pregunta, se vos entendedes o que quero dicir. O sea, quero dicir, hai uns estatutos aí onde claramente hai unha serie de principios, de pasos que se teñen que cumprir e despois como vedes que a profesión é coñecedora ou non diso nas demandas que vos fan a vos como no momento non que estabades na dirección do Centro Dramático Galego ou mesmo despois ou agora, non? Que non estades aí. Que coñecemento ten a xente da profesión deses estatutos e en que medida credes que están eses estatutos ben redactados ou non co que é a realidade administrativa tamén que tedes para poder levar o que hai redactado ali a cabo? Bueno, eses estatutos non son do Centro Dramático, son Da GADIC. da GADIC, empezando por aí. E entonces, empezando porque eu xa de entrada non estou de acordo co que exista unha GADIC, é dicir, unha esencia en concreto, a fórmula administrativa, pois xa non estou de acordo con nada. De todas formas, eses estatutos, con respecto ao Centro Dramático, non definen absolutamente nada, simplemente din que está adscrito a un departamento do propio GADIC, nos estatutos. E a nosa idea, ou a idea desde o principio, e que eu agora sigo mantendo, era que o Centro Dramático había que estruturarlo de forma que tivera a máxima independencia política posible e, desde logo, absoluta independencia artística e presuposto propio. Estes son os conceptos xerais. Entonces, para vestir isto administrativamente pode haber debate e facer de unha forma ou de outra. O proceso que se seguiu foi, xa digo, na primeira documentación que aparece de programación do Centro Dramático, de actividade do Centro Dramático, xa aparece un borrador de estatutos do propio Centro Dramático, que define, en ese borrador de estatutos, define que é o centro, que obxectivos ten, para que é, e que organismos, o sea, que estruturación ten e que responsabilidades ten os diferentes cargos que forman parte dese Centro Dramático. Ben, este proxecto de estatutos é o que inspirou 2 anos despois, porque isto é do 84 e a orde que comentou Cristina é do 86, esa orde se aprobou, pero é unha orde administrativamente de un nivel moi baixo de autoridade, pero foi o que se conseguiu. A orde está inspirada en eses proxectos de estatutos, é dicir, que a orde que comentou Cristina, que estaba moi ben inicialmente, porque unha orden, as ordes son un pouco para andar por casa, ¿no? Pero bueno, en calquera caso, esa orden estaba aí. Esa orden foi derogada cando se creou a primeira lei de creación da GADIC. E ora vou ao proceso. A fórmula que se decidiu para independizar o máis posible o Centro Dramático, e eso se decidiu en época de Pousa como idea, e logo fomos intentando levarla á práctica, era crear un organismo autónomo que administrativamente hai fórmulas un pouco máis independentes, pero bueno, vamos a decir que é habitual un organismo autónomo que é un instituto, que é unha fórmula que independiza bastante as decisións, de forma que un instituto ten, bueno, unha certa autonomía, ten un consello de dirección, no que poden formar parte elementos externos da administración, e para nós eso era importantísimo, que crear que se poidera
o Centro Dramático acollerse como estrutura a un organismo en donde pudiera estar representada a sociedade de alguna maneira e, sobre todo, a profesión de alguna maneira. ¿No? Isto, o único organismo de corte, deste tipo corte, que permite son os institutos. E ora comparo co GADIC, con as asencias. As asencias non o permiten, é dicir, a asencia ten un consello de dirección, pero está formado por funcionarios. Sí. Es decir, por altos funcionarios, directores xerales. É dicir, aí non hai forma de meter unha voz externa. É dicir, hai forma de meterlas e vas a discutir con eles nos seus despachos, pero orgánicamente non hai forma de meter unha voz externa. En cambio, nun instituto sí, que certo, o Agadic que se creou, que non é o que eu propuxen, pero bueno, foi o que se creou, a partir do diseño da administración do PSOE, do primeiro bipartito, tripartito, o que fora aquelo, tiña un Consello Rector onde formaba parte o Parlamento, formaba parte o Consello da Cultura Galega, tiña un representante interno, por certo, o representante do Consello da Cultura Galega naqueles primeiros anos do Agadic foi Damián Villalain, que introduzo dentro do Agadic cantidad de cousas que foron propostas pola propia profesión e el se dedicaba a leválas a aprobarse. E, por exemplo, moitas das ideas que aínda colean, xa moi deterioradas, nas convocatorias de ordes de puntuación obxectiva, proveñen desas propostas. É dicir, que se hai representantes externos, a cousa pode ter certo sentido, pero se non nos hai xa nada. O que ahora mismo a Gadic. Bueno, eu deixei o Centro Dramático cando entrou como conselleiro un conselleiro que era moi amigo logo foi moi amigo de Néstor, Alejandrino Fernández Barreiro, que eu puse a disculpa, que estaba empezando a traballar, me parecía que debería haber un proxecto de instituto, deste organismo autónomo, e eu quería traballar en esa estructura, tindo ademais do que había feito do proxecto de estatutos do Centro Dramático. E eu, a verdade é que me quería marchar ao Centro Dramático porque estaba farto. Eu non quería dirigir un Centro Dramático, quería facer teatro. ¿No? Eu decía de broma, e é verdad, eu quero que o Centro Dramático dirixa un amigo ou unha amiga que me chame a mí a dirixir espectáculos. Non quero dirixir. Eso díxomo moito, sí. Tamén decía que eu que pensaba, logo todos, sobre todo o meu querido amigo Guede, fixo todo o contrario, pero eu pensaba que un director artístico dun centro dramático, bueno, 4 anos, como moito 5, e xa outro, ou outra, porque senón sempre o mesmo, pero eu pensaba, bueno, 4 anos me parece razonable, pero os meus 2 anos valen por 5. Eu parcho de aquí. Bueno, pero Alejandrino Fernández Barreiro díxenlle, mira, Alejandrino, eu voume centrar en traballar no proxecto de lei de creación do Instituto Galego do Espectáculo. E el se quedou sorprendido, pero aceptou esta propuesta, el nomeou a Ernesto Chao, director do centro, e eu lle presentei en poucos meses despois un proxecto de Instituto Galego do Espectáculo, chamábase, en donde estaba teatro, non estaba música, como agora estivo no IGAEN e no Agadic, pero sí estaba cine, porque eu pensaba que digamos, o magma creacional de actores e actrices andaba tamén polo cine e que eso debería contentar todo eso. Bueno, presentei o proxecto levouse a Xunta de Galicia e ese proxecto está aprobado. Aprobouse. No ano 86 apróbase a lei de creación do Instituto Galego do Espectáculo. Pero, recén aprobado pola Xunta, cambia o goberno e entra ese tripartito que era Pousa. Tripartito, primeiro. Eu creo que era tripartito, porque cando entra Alfredo Conde, tal. E Alfredo Conde, que sí, por eso, entrou Alfredo Conde, non só votou a Néstor, sino que quitou, estaba xa aprobada esa lei, como era dos anteriores, que estaba equivocado, non era dos anteriores, os anteriores o aprobaran, pero o fixéramos outros. Pero bueno, esta lei dos anteriores fora, e fixo outra lei que era o Agadic, o IGAEN, cambiou a estrutura, quitou o do cine, meteu a música,
e foi o IGAEN que logo coñecimos un pouco despois, non? Pero en calquer caso, como era un instituto, si mantiña esa participación no Consello Rector de axentes externos do Parlamento, do Consello da Cultura. Home, no meu proxecto, por exemplo, iban que foran representantes de sindicatos, de asociaciones profesionais, e en ese outro non, lóxicamente, porque isto sí se podía perfectamente. De feito, estaba na lei que se aprobou, que no Consello Rector estaban os sindicatos representados e as asociaciones profesionales do sector representadas no Consello Rector dese organismo. Claro, este concepto é totalmente diferente respecto ao que existe agora mesmo, non? Entonces, eu creo que esta línea, de unha maneira ou de outra, se ten que recuperar. Non ten, desde o meu punto de vista, pero eu son xa moi maior e non tal, pero desde o meu punto de vista é inaceptable que exista unha institución durante 30 anos sin unha institución artística, de creación artística, sin uns estatutos de funcionamento de forma que os que están fora desa institución sepan que objetivos ten, para que existe, como se estrutura, como se organiza, quen manda, quen non manda, quen fai isto, quen fai o outro. E, sobre todo, que objetivos ten para saber se os vai cumplindo ou non os vai cumplindo, non? Que non teña estatutos é moi cómodo para o que está en ese momento aí, pero hai que pensar que sí, sempre hai que pensar que van a mandar logo os outros. Por tanto, hai que deixar as cousas o suficientemente atadas para que cando manden os outros teñan que facelo así. Vale, eu queria decir que como dato tremendo, é dicir, na aparición de Agadic significa a desaparición na RTP, na Relación de Postos de Traballo, da figura do xefe de produción do Centro Dramático Galego, o cal é un delirio, non? O sea, eso é a consecuencia da creación de Agadic, non? Bueno, claro, é dicir, Eduardo decía, isto resolvese con diálogo. Claro, efectivamente. Aproveitando certo baleiro que se produce despois da marcha de Cefanoia do Centro Dramático Galego, a Academia Galega de Teatro quixo aproveitar ese momento para solicitar na Consellería unha reunión para resolver toda a crise que se viña de producir. Fomos recibidos, entón, Damián Villalaín, Eduardo Alonso e máis eu, polo director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. Fomos recibidos e ao mesmo tempo fomos despedidos ao cabo dun cuarto de hora de reunión, non? Entón, diante diso, e para que quedara constancia de que, bueno, decir, a nosa queixa tiña que facerse pública, decidimos escribir unha carta ao presidente da Xunta de Galicia explicando os motivos de por que o Centro Dramático Galego tiña que dar unha viraxe. Entón, publicouse esa carta na Voz de Galicia, vexo aquí a Ima López Silva, teño que decir que aproveitamos as boas relacións que Ima tiña naquel momento coa Voz de Galicia para que intermediara e efectivamente se publicou. Carta que paso a ler porque é breve, pero que é importante, que se non a recordades, é interesante recordala, non? Señor presidente da Xunta de Galicia, escribimos esta carta na nosa condición de persoas que en algún momento dirixiron o Centro Dramático Galego, unha institución teatral creada en 1984 vinculada á posta en marcha da autonomía de Galicia e o desenvolvemento da cultura galega. Desde os seus inicios, o CDG propúxose converterse en referencia da actividade teatral e escénica en Galicia, tanto dentro como fora dos límites da comunidade autónoma e, asemade, actuar como axente dinamizador dunha nova relación entre o teatro e a sociedade galega que é, a fin de contas, a súa primeira e última razón de ser. Durante as súas case 4 décadas de existencia, o CDG pasou por situacións moi diversas, pero as persoas encargadas da súa dirección sempre tiveron presente a importancia decisiva de que o centro pudese traballar coa suficiente autonomía tanto no referente á xestión como ás súas decisións artísticas. Esa autonomía pasa hoxe tamén, polo seu peor momento. Circunstancia a que non é allea ao feito de que a última década se resuma en 2 cesamentos e 2 dimisións das persoas responsables da súa dirección. A aplicación mecánica ao CDG das novas legislacións sobre función pública e contratos do Estado
unida a uns orzamentos precisados de urxente incremento, está a ter consecuencias moi negativas para o funcionamento do CDG, para a súa proxección social e mesmo para a atracción de talento que debería figurar entre os principais obxectivos dunha institución deste tipo. Creemos que non é necesario lembrar que cando falamos de autonomía artística e de xestión non estamos a falar de privilexios nin de exención das obrigas legais ás que están necesariamente suxeitos o conxunto da cidadanía e das institucións. Os que asinamos esta carta estamos decididamente a favor do rigor legislativo, pero tal e como acontece no resto dos teatros públicos de Europa, este rigor non pode poñer en causa a súa natureza artística. Na súa condición de persoas vinculadas ao quefacer teatral, sabemos que é preciso procurar un equilibrio entre a xestión administrativa e as decisións artísticas, sempre para favorecer a excelencia artística que unha institución como a nosa está obrigada a procurar. Por poñer un caso, a elección dun elenco actoral por parte dun director de escena é unha decisión, en primeiro lugar, artística e só secundariamente administrativa. O que consideramos necesario é que os actuais rectores das políticas culturais e das políticas escénicas da Xunta de Galicia se abran a posibilidade de dialogar co sector teatral galego e estudar conxuntamente o aproveitamento das figuras xurídicas contempladas nas propias leis que fan posible que unha ampla gama de institucións culturais e comunicacionais, desde museos, centros artísticos e teatros ata televisións públicas, poidan desenvolver o seu moi específico traballo coa necesaria eficiencia e coa desexable excelencia. Noutras comunidades autónomas e mesmo en organismos escénicos, INAEM, dependentes da Administración Xeral do Estado, xa foron implementadas esas figuras xurídicas ás que facíamos referencia, fundacións, sociedades anónimas, ou están sendo estudiadas e debatidas de cara a salvaguardar a devandita autonomía artística e de xestión, criterio imprescindible para o funcionamento racional e eficiente das institucións culturais. Sen máis, reciba un cordial saúdo e o noso agradecemento polo seu tempo e a súa atención. Este último igual era innecesario. Asinado Eduardo Alonso, Cristina Domínguez, Manuel Guedo Oliva e Damián Villaray. Isto sigue tendo, isto foi do 2017, sigue tendo unha actualidade absolutamente pertinente, non? Digo eu. A carta merece un aplauso. Cristina. Ben, pois eu creo que aquí a cuestión está en que cando se creou a GADIC nas disposicións transitorias dice que quedan adscritos en tanto non se crea un ente específico para a xestión e coordinación dos centros de titularidade pública de produción, é dicir, que me estou liando, que a adscripción dos centros de titularidade pública de produción estaban adscritos provisoriamente. Esa foi unha disposición transitoria. Como ben dixo un día Eduardo Alonso, cando hai un cambio hai que apurar moito, porque ese cambio político pouco vai durar. Entón hai que apurar e hai que facer todo moi rápido. Eu creo que ese foi o problema, que nos confiamos, nos relaxamos. Eu realmente presentara xa ao final de todo, presentara, bueno, pois non un proxecto, pero si unha primeira idea de como transformar o Centro Dramático nun ente autónomo. Estaba convencida de que, porque ademais había vontade de que así fora, de que iba a ir para adiante, pero houve un cambio político e aí quedou a cousa. E realmente o que hai agora, bueno, pois, oye, está ben para que o director, a directora do Centro Dramático, pois saiban cales son as súas funcións, pero ben é certo que falta todo eso. Entonces sempre tes a sensación de que o Centro Dramático, se non ten estatuto, se non ten nada, pois non existe. Perdona, Cristina, só un matiz. O director do Centro Dramático non existe.
Existe o xefe de produción da Axencia de Produción Teatral da Axencia Galega das Industrias Culturais. Non existe. A súa asignatura como director do Centro Dramático é de volta administrativamente. É inútil. Vale. Cristina, por favor, acaba. No, é que non sei se no último cambio que houbo, pero iso podénolo dicir logo, Fran, non sei se no último cambio que houbo con respecto a iso xa se considera ese posto de alta dirección ou non. Pero en la que sea de alta dirección non. No, xa. Bueno, sí, pero bueno, vamos a ser xustos. Claro, no que hai a nivel... no que hai, porque é importante saber o que hai para saber o que podería transformarse. Estou completamente de acordo con vos, é dicir, esa palabra, pero porque o Centro Dramático non existe. Entón, pois estamos xa rematando. Eu teño unha última pregunta que me gustaría que contestásedes nunha frase, se é posible, non? Que é o desexo que tedes pro presente e futuro do Centro Dramático Galego? Eu quero que sexa independente e forte e que estea aberto á sociedade. A mí, en principio, gustaríame que retomara a súa esencia. Eu creo que o Centro Dramático, é unha opinión personal intransferible, perdeu absolutamente a súa esencia. Eu estive en contra de moitas decisións, o de Guede ou incluso de Cristina, e o debatín con eles e tal, pero eu me sinto absolutamente identificado con os seus proxectos. É dicir, eu creo que ese era o Centro Dramático que queríamos. Logo hai matices, pois, penso que en Cristina, por exemplo, se dá algo que pensábamos que debería ser o Centro Dramático, foi a como se debe programar un teatro que dependa do Centro Dramático. E eu me sinto moi, xa digo, con as críticas que foran necesarias. Por exemplo, estuve en contra, pero logo pasei polo aro, porque era unha contra un pouco tonta da creación da compañía estable que fixo durante o experimento que fixo durante algúns anos, pero eu inicialmente opúxeme. Pero estaba totalmente identificado co seu proxecto e pensaba que era o meu proxecto. E hasta Cristina pensei que ese era o Centro Dramático en que eu había imaginado. A partir de aí, para min personalmente, hubo unha ruptura e a partir de entonces penso que ese non é o Centro Dramático que... Vale, e o teu desexo nunha frase? Que volva a ser o que era. Vale. Bueno, eu xa, é dicir, definitivamente, eu traía hoxe unha proposta que era renunciar á existencia do Centro Dramático Galego e poñer en marcha a nosa Royal Shakespeare Company, que se chamase Central Escénica de Galicia don Ramón María del Valle Inclán. Polo tanto, é dicir, eu dirixiría os obxectivos a iso, e que, polo tanto, así como no seu momento un dos grandes presidentes desta casa, Carlos Casares, tomou a iniciativa de que esta casa constituíse unha comisión que puxera en marcha o libro branco, o anteproxecto de creación da Escola Superior de Arte Dramático da Galicia, e así foi que a presidenta actual desta casa tome a iniciativa e invite a unha comisión de notables a que poña en marcha, é dicir, ben armado e ben articulado, sin os problemas que están a debater ahora desde a orixe do CDG, a posta en marcha dunha unidade de produción que se adicara esencialmente, agora que xa pasou o dominio universal, como fan os ingleses, como fixeron desde o ano 1960 os ingleses con Shakespeare, como fixo Adolfo Marsillá co século de ouro español ca Compañía Nacional de Teatro Clásico, que este país que ten a Valle Inclán, que é a nosa grande referencia, puxera en marcha unha compañía, o modo da Royal Shakespeare, dedicada á produción dos espectáculos, dos textos dramáticos de Valle Inclán, e avanzado curso incorporar tamén a eles a don Ramón Otero Pedrallo, a Álvaro Cunqueiro e a Vidal Bolaño. Nada máis.
Vale, pois moitísimas grazas pola vosa xenerosidade, pola vosa honestidade, agardo que esta primeira mesa fora do voso interese, rematamos aquí para dar comezo coa seguinte mesa. Moitas grazas. No tengas medo. No, estaba vendo algo mal. Que son Pois vou arrancar a ovesa. Ben, parece que esta xornada está a funcionar. Sí, dicíavos que parece que esta xornada está a funcionar. Podemos continuar. Acálmanos un pouco. Sí, por favor, imos continuar coas xornadas. Sí, por favor. Por favor, sí, vai haber descanso. Agora vos lo comunico. Ben, quería dicirvos, por favor, que parece que a xornada está a funcionar, porque
dá para moitísimas conversas. Aquí, de repente, montouse un rebumbio moi interesante que o que pretendemos, mas de unha maneira ordenada. Entón, como efectivamente fomos conscientes de que non había un oco para esta demanda, para podermos falar, ímolo facer a seguir desta parte da segunda mesa, digamos, non? Entón, a partir das 11:30 da mañán, teremos uns minutos para un café. Pídovos entón que apracedes esta conversa que eu interrumpín así tan abruptamente para ese momento do café, ou mesmo despois para o tempiño do xantar. Ben, como decía, esta segunda mesa ten dúas partes. Unha primeira, que será un diálogo con Fran Núñez, quen está hoxe á frente do Centro Dramático Galego, e despois unha mesa co formato da anterior, con representantes de diferentes sectores e focaxes diferentes a respecto do teatro galego. E como temos apenas uns minutos para este diálogo, esta entrevista, como queiramos chamar, imos ir directos. Vou facer unha presentación moi rápida de Francisco Núñez, é doutor en Economía Aplicada pola Universidade de Santiago de Compostela, tamén en Comunicación pola Universidade de Vigo, e mestre en Artes Escénicas e Teoría do Espectáculo pola Universidade do País Vasco, e en Economía da Cultura e Xestión Cultural pola Universidade de Valladolid, para alén de titulado superior en Arte Dramática pola ESAT de Galicia. Após concurso público, en 2020, foi nomeado coordinador do Departamento de Produción Teatral da Agadí, que ese é o nome, cargo que inclúe a propia dirección do Centro Dramático Galego, a planificación da dirección artística e a xestión do persoal e da actividade do Salón Teatro, e en función deste cargo múltiple que está presente hoxe aquí nesta xornada protagonizando este diálogo inicial da segunda mesa. Eu pediríalle que, como temos pouco máis de 20 minutos na práctica, que intentásemos ir ao miolo directamente das cuestións. Eu sei que isto ás veces é un pouco difícil e que todo merece unha explicación moi demorada, mas pido ese pequeno esforzo. E voltándomos a esta cuestión do cargo, no artigo 26, dedicado ao Departamento da Produción Teatral, di cales son as súas funcións. E a última delas é, o punto G, desenvolver cantas outras funcións lle sexan especificamente encomendadas pola dirección da Agadic. Ben, eu quería partir de aquí, porque non querería que nen esta primeira parte nen a segunda fose un disparo ao director. Imos disparar ao actual director do Centro Dramático Galego. A Consellería, a última hora, non confirmou a súa asistencia e parece que está a delegar, segundo este punto G, permanentemente en Fran Núñez unha responsabilidade que penso, despois veremos, que vai alén das funcións do director, que é a planificación política por cima. Entón, eu pediría que non fose albo dunha responsabilidade que debería asumir o noso goberno a través da Consellería. Entón, partindo precisamente disto, parece que estamos como nun tempo de resignación, que continuamos con unha inercia até esgotar esta enerxía, o impulso co que naceu, ás veces transmítese como desmotivación ou atonía, e non digo desde o Centro Dramático Galego, senón desde que non está hoxe presente aquí. Entón, a primeira pregunta é se é razoável que a persoa que asuma a dirección, a xestión do Centro Dramático Galego teña que asumir todas estas outras cousas, senón sería productiva unha xerencia ou unha dirección administrativa ou outros postos.
Claro, bueno, bo día, grazas por convidarme. Como vistes anteriormente, vai no cargo de director ou directora do Centro Dramático non ser breve nas disertacións. Entón, Cada asume o seu papel. digamos, é unha cousa na que estamos entrenados vai no cargo. Entón, pido disculpas antemán. Teño que empezar a aproveitar o feito para agradecer, porque como ben dixo Guede, é un milagro que un centro dramático chegue aos 40 anos, e teño a oportunidade de agradecer a Pousa, Eduardo, Guede, Fefa, Cristina e os outros directores que conseguiron que o centro dramático chegara aquí, porque como vimos anteriormente, cada etapa ten que lidar tamén cos contreximentos e estiramentos da propia administración pública, non só a nivel político, sino tamén a nivel legal, e ás veces, dependendo do momento no que nos toque, podemos ter máis ou menos sorte, e esa sorte non é tanto túa como do contexto, e ben dada. Sempre poño un exemplo cando me tocaba traballar na universidade co tema este de investigación, ¿no? Que dicías, para que investigar e encontrar algo como lanzar unha pedra a un lago e esperar que flote. Pois pasar a vida lanzando a pedra e a pedra non flota nin pa Dios. Pero de repente, ti palmas, se chega un pailán e lanza unha pedra e flota. Este manda carallo. Pois flota porque hubo moitos tirando pedras ata que flotou. Entón, ás veces non saen as cousas ben, ás veces saen mal, pero teño que agradecer que teñamos un centro dramático a toda a xente que ten dolores de estómago, e que ten dores de cabeza e que sufriron moito para que isto este aquí hoxe. E no tema das funcións de administración, creo que a clave, sobre todo, canto máis persoal teña o centro dramático, mellor. É dicir, se temos unha persoa exclusivamente para contratación e xerencia, maravilloso. Pero ollo co que se pide, porque pode ser bo ou malo. Se ti tes unha persoa que sexa tamén de alta dirección, que poden largala se non fai o seu traballo apropiado ou axuda a que as cousas se tramiten, podes ter un funcionario ou funcionaria que non entende a que nos dedicamos nin lle interesa entendelo, e de repente tes un bloqueo, como pasa en moitos sitios. Iso é moi importante telo en conta tamén, ás veces. Porque a clave creo que está nese esforzo bilateral. Para min é fundamental, e creo que é unha exixencia que temos que ter, que a xente que traballe dentro do lado da administración en temas culturais, nomeadamente de teatro, ten que entender a que nos dedicamos. Ten que vir o teatro, ten que entrar no teatro, saber que é o que estamos facendo. Pero tamén é importante que nos saibamos a que se dedica esta xente. Entón, canto máis información teñamos un do outro, máis fácil é que o matrimonio avance en mellor sintonía, sabendo que cada un temos os nosos intereses e diferencias. Entón, por aí, creo que sería importante, canta máis persoal teñas que apoie no ámbito da xestión, mellor, aínda así, a GADIC ten unha xerencia que traballamos, evidentemente, e ten un departamento administrativo que é o que realmente perfecciona, digamos, a parte de contratación, etc., que non o levamos nos directamente dentro do Centro Dramático Galego. E, por outro lado, hai determinadas cousas que, en virtude do estatuto e por esa independencia que temos dentro da propia GADIC, nos tratamos directamente con xurídico da Consellería ou con Función Pública ou con quen faga falta para poder axilizar na medida do posible iso. E iso tamén é importante, porque o feito de que agora, por exemplo, a xente de Función Pública, etc., veña a ver as estreas do espectáculo, os espectáculos é que empezan a entender a que nos dedicamos, por que somos especiais, por que os nosos contratos, os procesos de selección, todo ten que ser diferente. E iso é maravilloso, pero un traballo de anos de moita xente, detrás, dende Guede, Fefa, eu mismo, traballando niso, intentando explicarlles, e ás veces a primeira non se entende a que nos dedicamos. Ao final está indo o miolo. E agradezo. Ben, eu vou expor aquí algunhas cuestións que tal vez o propio director do Centro Dramático Galego non as poda expor, e explícome. Moitas veces foi expresado, é unha percepción extendida e foi expresado en foros como este, pois esa percepción de que que falta vontade política por apoiar unha institución como esta. E desde o momento en que os representantes políticos non están presentes e envían ao director de produción teatral a falar no seu nome. Non son director de produción, son coordinador do departamento de produción que exerce a dirección do Centro Dramático Galego, porque o coordinador de produción é Veiga. Non sei até onde poderá falar libremente.
Refírome ao seguinte. Temos o encadramento administrativo que temos. Está dentro do AGADIC. A primeira pregunta é se fai sentido considerarmos a produción teatral que hoxe temos na Galiza como unha industria. Esa é a primeira parte da pregunta. E a segunda é se podes desenvolver esa independencia da que falache dentro da xencia. Sí, un segundo. Claro. O tema da industria, aí, por deformación, a nivel técnico, eu vou no defender en calquera sitio, a nivel técnico, económico, clásico, o teatro non pode ser unha industria porque non é replicable, o sea, eso é de base. Agora, entendo tamén, enténdollo, e despois de falar coa xente que estaba cando empezou isto todo, entendo tamén porque aquí as compañías son empresas, e non como noutros lados que existen asociacións, fundacións, etc. Enténdollo, porque era unha forma de dignificar. O feito de estar con industria era, en teoría, tamén unha forma de dignificar que o teatro estuvera a par do audiovisual ou a par de outras industrias que si son industrias porque permiten que sexa replicable. Agora, novamente, eu creo, pero é unha opinión, que o teatro non debería estar no mesmo sitio que o audiovisual. Pero, como ben dicía Eduardo, tamén é certo que o feito de que parte do noso sector traballe nos dous lados permite xerar sinerxias. Polo tanto, é algo que nunca analicei en profundidade, teño unha opinión, pero isto é como da selección española, todos son, cada cidadán é un entrenador. Entón, é moi difícil, pero sí que sería algo a reflexionar se realmente hai un interese para o sector de estar dentro de industria por concepto ou estar no outro lado, que non temos. Despois, o tema da independencia, hai unha cousa clave a nivel de xestión. Descoñezo se as axencias, ata onde eu sei, nunha das modificacións da lei permiten que entren que non teñen por que ser funcionarios, ni siquiera políticos dentro dos consellos reitores das axencias, que é o que podería entrar ou reformularse para que entrara calquera, pero descoñezo esa modificación última da lei. Pero o que tes de independencia, sobre todo, neste caso, dentro dunha axencia, teñas ti unha axencia propia, sexas unha axencia, unha SA, e non todas as axencias, porque hai axencias que o teñen e axencias que non. Por exemplo, a Axencia de Turismo ten fiscalización previa, e a Axencia Galega de Industrias Culturais non ten fiscalización previa. A fiscalización previa é, para min, a clave do negocio. Ese traballo que falou Eduardo de ter que falar co interventor xeral, co interventor do interventor, ata chegar, e a demora que iso implica, non a temos dentro da GADIC. Porque non temos fiscalización previa, non temos que pasar por un interventor nin por un secretario. Pero iso implica tamén unha responsabilidade. É dicir, se ti traballas asociado á consellería con intervención da consellería, no momento en que tramitas un contrato, asínase o contrato e ti podes ir ao bar a tomar unha caña, porque a responsabilidade é do interventor. Agora, iso tarda meses. Podemos demorar 2 meses, 3 meses. Por iso, o que di Eduardo de que é un milagro sacalo en 3 meses, serían outros tempos, sería o que sexa, pero era a administración. É máis do que un milagro. Sacar todo isto, comprar cousas, focos, contratar, etc. É máis do que un milagro sacar un centro dramático en 3 meses. É máis do que un milagro que Cristina, Fefa, sacaran unha produción os poucos meses de estar no centro dramático na dirección, ou Guede, coñezo cando volveu de segunda vez tamén, volver a sacar unha produción. É milagroso. Porque se ti tens que lidar ca fiscalización, pero se tens que lidar ca fiscalización previa, é directamente imposible. Por iso, o feito de ter unha axencia, ou unha SA, ou unha fundación, ou elementos que non teñan fiscalización previa, axuda moitísimo a tramitación. Por qué? Porque ti nun día podes chegar a tramitar un contrato. Agora, durante 5 anos, tes unha espada sobre a cabeza de si ese contrato está mal, por algún motivo, non estou dicindo ni siquiera de mala fe, que ti, pois, por un descoñecemento da parte administrativo de quen sexa, ese contrato vai mal, ten unha irregularidade. Aí pode entrar a UCO, directamente, entra a UCO, hai un delito e vai a Fiscalía. Durante 5 anos, que son as, digamos, cando tes as auditorías. Entón, é moi importante, para min, non ter fiscalización previa, porque danos a axilidade e a liberdade. E tamén
Noutro punto, a independencia é o capítulo contable propio. Nós temos un proxecto contable propio. 2015-001 na 640.1. Ese é o noso capítulo. Ven agora a cara fefa e recordo como un mantra porque o témolo na cabeza como un mantra a parte contable nosa. E fai sentido iso, que o coordinador do Departamento de Produción Teatral, o que denominaríamos o director do Centro Dramático Galego teña permanentemente esa espada de Damocles. Pero non teño eu. Non teño eu. Ten o director da Gadic. Que non é sutil, porque a firma está mancomunada. É dicir, os documentos todos do Centro Dramático están firmados por Jacobo Sutil e por min. A firma de Jacobo Sutil está auditada por un funcionario. Antes de asinar Jacobo, un funcionario ten que validar que iso está ben, que en parte iso protéxeo tamén. Pero a firma última é a de Jacobo. É dicir, eu, como director do CDG, a miña responsabilidade é artística. Acaba no momento en que eu propoño esa toma e a aprobo. E despois Jacobo coloca a segunda firma e se hai algún problema ou irregularidade administrativa no medio, a responsabilidade desa espada é do político. Ben, pois continuamos con esta situación administrativa, o caso concreto de o Centro Dramático Galego non dispor duns estatutos propios, apenas o que está recollido neste decreto. Porque nesta situación de baleiro, finalmente, o que non se poden exixir responsabilidades, o baleiro legal sempre beneficia o statu quo, non se pode impugnar porque non se sabe exactamente o que é, para que existe, fora da asunción destas funcións. Temos que resignarnos a esta situación, estáse a facer algo, hai algunha proposta neste sentido, podería haber unha iniciativa para que se recollesen estas ideas que veñen do pasado para dotar o Centro de Estatutos. Claro, eu entendo que toda iniciativa e todo o que regule é beneficioso. De feito, pero ollo con como regulamos, porque o que queda aí despois é bastante difícil de desregular. Quero dicir, todos e todas estábamos de acordo na importancia, despois da crise económica e de todo o que pasou, en que houvese unha lei de contratos estricta que controlase que todo non fose unha manganchada. Estábamos todos e todas de acordo. Ollo, esa lei agora é a que nos está destrozando por dentro o sector público. E hai movementos dentro do propio Estado para que haxe unha modificación, unha adaptación desa lei ás artes escénicas e bater contra un muro. Pero estamos falando de xuristas importantes, de xente que controla, e bater contra un muro. Entón, é moi importante, pero estou totalmente a favor de que se regule, de que haxa un estatuto, de que haxa ese camiño. E, sobre todo, de que se repensen as cousas. É dicir, eu falábamos o outro día, eu estou a favor de que se repense todo, incluso a fórmula do Estado, porque se Galicia fósemos independentes, por exemplo, co ben que nos levamos con Castela e León e o ben que nos levamos con Norte de Portugal, faríamos proxectos europeos a pé. Entre Lubián, Agudiña e tal, arreglábamos moito. E seríamos seguramente un país con máis capacidade económica da que temos agora. A partir dese punto, imagina a capacidade que teño de vontade de que se reformulen cousas. Agora, un estatuto que matice máis o que hai sería fantástico. Agora, o artigo 26 do propio sí que regula bastante, dentro do que cabe, as funcións, o que temos a cargo e a que nos dedicamos. Faltaría unha cousa que non estaba no seu momento, pero que conseguiu avanzar Cristina naquele momento e agora témola en propiedade, que é a nave. O Centro Dramático ten unha nave para ensaios, para construción, etc., que estivo alugada a tempo, e que foi unha conquista, igual que Guede conquistou un teatro que se conseguiu, pois Cristina, que non é menor, conseguiu unha nave para ensaiar que é algo fundamental. Agora esa nave está en propiedade do Centro Dramático. Eso, por exemplo, si debería recollerse no estatuto, que é responsabilidade tamén do director. Por que? Polo que di Eduardo, non polo que está agora, sino polo que veña, porque de repente a alguén se lle ocurre que esa nave poida servir para almacenar cousas doutra consellería. Estaría ben que, por exemplo, si que apareza reflejado que o Salón Teatro, o Centro Dramático, están unidos a esa nave. Por exemplo, recoller funcións son os estatutos. Non digo que se son estatutos, digo que é o que está non son decretos, claro, pero funcións únicamente.
Non estou discutindo se hai un estatuto ou non. O que estou dicindo é que xa hai máis liñas das que comentabas de funcións e que iso podería servir como punto de partida para desenvolver un estatuto ou o que se considere. Simplemente o que quero dicir é que é moi importante cando se considera un estatuto telo moi ben pensado e ben traballado. E aí, evidentemente, entendo que a Administración, que parte tamén da súa función, está en escoitar e promover este tipo de traballos e de melloras que permitan modificacións, claro. Ben, pasamos entón a outro asunto para, digamos, abrir un diálogo co que despois trataremos na mesa. Que estrategias ten o Centro Dramático Galego para, digamos, apoiar ou respetar os ritmos de produción das compañías ou para non atrapallar, en todo caso? Como... Desde a distribución a todo. Claro, aí para min foi maravilloso escoitar a Eduardo porque eu tive a mesma sensación cando cheguei ao CDG da necesidade de facer ese periplo que el referiu. Eu fixo un periplo tamén ao chegar dicindo hola, son o director do CDG, a idea de facer isto con compañías, con asociacións, cos concellos, aí está non a vexe por aí, pero está a Nieves de Vimianzo tamén, que aí está en primeira fila, buscaba por detrás. Fomos, aparte, un inverno terrible, antes da pandemia, lugar por lugar identifiqueime moito, e eses cafés con funcionarios, fun por toda a consellería, hola, son o do CDG, que tal, ti eres o de personal, no, que tal, ven a tomar un café, ti eres o de, ven aquí, hola, que tal, somos o do centro drama. Entón, iso é fundamental, e que as compañías igual, para entender cales eran as súas dinámicas e que era o que beneficiaba máis ou menos, porque hai cousas que contraintuitivamente poden beneficiar ou non. Por exemplo, intentamos fomentar algo que tamén dicía Eduardo que é moi importante, que é que as compañías coproduzan entre elas e que estén. Entón temos cada ano unha ou dúas coproducións que son de varias compañías. E iso, por exemplo, é moi importante. O Centro Dramático como punto en contra da profesión. Despois, en tempos, ver que a nosa distribución e programación de espectáculos coincida tanto os ensaios como a exhibición na medida do posible que non parta completo un semestre. Por que? Porque se ti tes unha persona no elenco dunha produción que despois entra no elenco do Centro Dramático Galego, rompeche totalmente a distribución. Entón, por exemplo, temos agora algunha que estreamos o 8 empezamos a ensaiar agora en novembro, polo tanto hubo todo setembro, outubro para poder distribuir, novembro tal, estrenamos en xaneiro, acaba a mediados de febreiro a distribución, polo tanto ainda queda marzo e abril de temporada alta na rede para distribuir. Iso é un puzzle que a nós, por exemplo, complícanos internamente con visual, porque evidentemente implica ensaiar moitas veces en verán, implica ensaiar en Nadal, implica traballar a contratempos, pero foi algo que se falou coa Asociación de Compañías no seu día e que creemos que pode axudar a meter iso. Por outro lado, que as compañías o que temos son coproducións tamén, e dentro das coproducións hai coproducións que plantean as compañías, que comentan as compañías ao Centro Dramático, coproducións que nos lles propoñemos as compañías, principalmente internacionais, coproducións, programas que fomos creando que acaban derivando en coproducións, como pode ser a Bolsa de Dramaturxia, que nace como evolución do proxecto Dramaturxente que creou FEFA anteriormente do que tiña Cristina de apoiar a dramaturxia galega contemporánea, e despois tamén asociarnos a cousas que xa están, porque a veces hai cousas que están inventadas e que directamente apoias e funciona como é o premio da Fundación Manuel María, que é outra destas iniciativas titánicas e milagrosas que é poñer de acordo como a 40 concellos que aí son conscientes de que eles teñen que facer tamén ese traballo de porta a porta, café a café, convencendo a uns e outros para que sexa. Entón, a partir de aí o noso obxectivo é cubrir dende o CDG espazos de produción e liñas de traballo que moitas veces non están cubertas polas axudas de concorrencia competitiva da Agadic. É dicir, hai moitas compañías novas que non teñen capacidade de acceso ao sistema, sen un apoio, sen un acompañamento, e nós non só damos, digamos, eses cartos, damos ese acompañamento. E creo que é fundamental dar abrir eso, acompañamos a Xuventude Crea, acompañamos procesos, imos á escola a coñecer os proxectos de fin de carreira do alumnado da ESAD, e iso é fundamental. É fundamental porque permite ese relevo xeracional. Eu sinto-me identificado
porque nun deses proxectos que abriu o CDG, que deixou Cristina feito antes de sair, foi a primeira vez que dirixía unha coproducción no Centro Dramático Galego, e deuseme a oportunidade. Nunha coproducción internacional grande, que estaba Guede saiu, pero apoiou Guede a loucura e puido sair. Despois, outra loucura grande tamén, co Teatro Nacional de Ana María II, apoiou FEFA. Entón, síntome identificado como compañía, vendo necesidades que poden ter as compañías e intentamos, na medida do posible, cubrilas. Ben, están a dar xa as 12, vou roubar 2 minutos aqueles que estivestes aí a falar. Ben, despois na mesa continuaremos, penso, a falar disto das coproducións, que as orienta, se un centro dramático, se un teatro nacional está para producir con outras entidades, outros centros dramáticos, outros teatros nacionais do seu nivel, ou para coproducir con compañías, digamos, privadas, as outras compañías do sistema, etc. Sí, claro. Despois na mesa continuamos, mas como temos que concluir... Claro, pero quero dicir que nos últimos anos coproducimos con 15 teatros nacionais europeos e sudamericanos. Porque hai cousas que de repente, entón, isto é importante sabelo, son 15, que non é moco de pavo. O outro é producir con unha compañía. Pero eso nace no ADN do Centro Dramático Galego. É dicir, o Centro Dramático Galego, o primeiro espectáculo que se representou foi unha coproducción en Rúa, e despois foi o Boise ca gran produción. E incluso tiña unha cousa maravillosa que a min gustaríame recuperar, que na mesma escenografía combinaban 2 espectáculos en xira o Centro Dramático, que me parece unha idea maravillosa. E durante anos fíxose e funcionou. Entón, sí é certo, e ten razón Eduardo, que o mellor teño que volver, e sabedes que o fago e que intento consultarvos e saber que se fixo para beber, porque todo está inventado, pero volver a mirar cousas que funcionaron no pasado e volver a tomalas como referente. Máis parecido, a realidade mudou moito en 41 anos. Disto falaremos depois na mesa. Eu simplemente agora para concluir quería che pedir 2 reflexións así un poquinho globais. E unha, ao mellor, sorprendeche un pouco. A primeira é onde fica hoxe nas dinámicas do Centro Dramático Galego a idea de un verdadeiro Teatro Nacional da Galiza. Esa é unha. E a outra, ao mellor, non é inmediata, estamos a pensar nun futuro máis afastado, mas cando chegar o momento de deixares esta responsabilidade, que che gustaría deixar? Como quererías que fose o teu legado na institución? Non lle pasei previamente as preguntas. É evidente. Anoto porque son un pouco disperso ás veces, entón custa... Onde fica a idea dun teatro nacional para a Galiza? Eu creo que no día a día, na actividade, temos un teatro nacional. E cando saímos fora, falamos de teatro nacional. E toda a xente se refira a nós como teatro nacional. E dentro, o teatro nacional non é un edificio. É unha estrutura que fai referencia a todo o territorio. Por iso, cando Guede falaba dos principais hits do Centro Dramático Galego na súa época, dos que todo o mundo fala, os propios técnicos recordan e a xente recorda é ir a Trasalba, facer un espectáculo en Trasalba, ou facer Soño dunha noite de verán e facer intervencións en prazas, etc. etc. E estou totalmente de acordo neso, en que o Centro Dramático ten que facer un diálogo co territorio, en vilas grandes e en vilas pequenas, chegar ao territorio, ou senón que o territorio tamén chegue ao Centro Dramático. E ese é o obxectivo. Nos últimos anos, Almagro en castelán tamén, pero non era o caso. Se queredes podo profundizar neso. O longo perfecto. Pero a historia e a hemeroteca están para algo. Entón, Podermos falar despois na mesa. Sí, no, pareceme estupendo, pero entón eu quero falar tamén, pero igual non interesa do que falo. A cuestión é, claro, a cuestión é como chegas a todo o territorio na medida do posible. Neses momentos temos actividade e colaboracións con máis de 160 concellos cada ano. Iso implica chegar ao 50% dos concellos de Galicia. Un territorio moi atomizado e moi difícil de chegar. Con espectáculos grandes, con producións propias grandes, nos últimos anos chegamos a máis de 40 concellos. Mover
Como dicían outro día en Portugal, que estivemos coa función en Évora, decían o Centro Dramático Galego ten 2 espectáculos. O primeiro é a chegada do tráiler e o segundo é o espectáculo. Hai moitos espazos nos que, como decía Eduardo, aínda hoxe en día o Centro Dramático ten que levar prácticamente toda a dotación técnica, pero é importante chegar a eses espazos sen a dotación. Mas o obxectivo nacional é só chegar ao territorio. Ser representante, digamos, dun país no exterior. Por exemplo, ignorando o trazo principal, o trazo cultural principal. Non, vamos a facer unha cousa. Fixemos, nestes momentos, non porque, claro, fixemos 20 coproducións internacionais nos últimos 4 anos. Con 15 teatros nacionais diferentes, en 20 países diferentes. Todas as producións que fixemos, todas as producións e coproducións foron en galego. A única función que fixemos nun caso moi particular, porque ese festival non representaba con subtítulos ningún espectáculo, foi o Festival de Mérida. Despois da noso traballo tamén con eles, insistindo en que se debía abrir, este ano o Festival de Mérida abriuse a un espectáculo subtitulado en italiano. E fixo este ano. Entón, pero o Centro Dramático previamente xa foi en castelán cun espectáculo dirixido por Manuel Guede no? Vale. Ou fomos con Noite de Reis en castelán a Almagro, por exemplo. Entón, comparto que dentro dos obxectivos fundacionais do Centro Dramático hai 2 liñas. Primeiro, o servizo público, e segundo, o apoio ao sector. Dentro do apoio ao sector, puntualmente, por exemplo, fixemos esa acción que é colocar o Centro Dramático nun escaparate, como pode ser Almagro no seu día, ou Mérida no seu día, nos que o escaparate pros nosos artistas e a proxección exterior que podían ter, podía funcionar. Outra cousa é que me digas que nos fagamos unha traducción de Castelao para levar polo mundo en castelán, ou de Rosalía. Aí tería miñas dúdas. A que pasa que nos levamos un espectáculo dun señor que creo que non é de Boiro, que é William Shakespeare. Polo tanto, aí entramos noutra dinámica. Pero é que algo para reflexionar. E o mellor pode marcarse que o Centro Dramático Galego nunca saia, salvo que sexa coproducción con unha estrutura e hai espectáculos mixtos nos que a xente, cada un fala na súa lingua. Nos traballamos con Portugal e nos falamos en galego, os portugués en portugués, e aí sabedes que non teño ningún tipo de drama, pero marcar estatutariamente, e para iso son os estatutos, por exemplo, que o Centro Dramático nunca traduza un espectáculo seu a outra lingua. Eso sí. Para iso eu vouche pedir a xenerosidade de que esperes un pouco para continuarmos con estas reflexións na segunda parte desta segunda mesa e termos un momento agora un intervalo para o café, para falarmos un pouquinho. Continuamos daqui a 15 minutos.
cumplirmos na medida do posible o horario, non atrasar moito o horario previsto, e ademais que todo ese debate, todos eses diálogos que se iniciaron no intervalo do café podan continuar aquí para as persoas que nos están a seguir por streaming tamén podan ouvir, ou mesmo para que fique grabado, pois imos iniciar esta segunda parte da segunda mesa, que se estenderá até as 2 máis ou menos, até as 2 da tarde. Ben, eu antes quería lembrar que a dinámica da mesa, o obxectivo é reflexionarmos sobre o futuro do Centro Dramático Galego. E, ademais, tencionamos promover un debate, non un combate, que non interesa. O combate despois, as 2. Temos a Praza do Obradoiro. Na medida do posível, se podemos non enrocarnos. Eu teño a posición A, eu teño a posición B, mais eu teño a posición A, mais eu teño a posición B, senón achegar. Que sexa o máis proactivo posible neste sentido. Non é fácil, o tempo é limitado, mas ímolo intentar para completar a mesa anterior e a que ven a seguir pola tarde. Entón, nesta mesa chea aínda falta alguén que agora presentarei. Temos connosco a actriz Arantxa Villar, en representación da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, da que é vogal. Benvida, Arantxa. Non vou facer unha presentación moi demorada dos méritos de todas as persoas, porque senón xa vai alá 40 minutos. A dramaturga, actriz, encenadora, profesora da ESAD, promotora de proxectos de intercambio con Portugal, entre outras moitas facetas, Vanessa Sotelo. Benvida tamén, Vanessa. Nieves Lema, Nieves, que saltei a orde. Nieves Lema, que participa en calidade de programadora do Concello de Vimianzo, mas que tamén é vogal na directiva da Academia Galega de Teatro. Fica a vontade, Nieves. Continúa connosco Fran Núñez, e contábamos igualmente coa participación do crítico e xornalista cultural. Insistiu en que colocásemos esta etiqueta que di que está a desaparecer, Manuel Xestoso, mais infelizmente por problemas de saúde non pode acompañarnos hoxe, mais como entendemos que as súas reflexións tamén poderían axudar un pouquiño a pôr encima da mesa algúns temas, pedímoslle se podía facer unha reflexión, unha pequena reflexión como punto de partida. Entón, non sei se é unha descortesía, eu pediríavos ler primeiro o pequeno texto que el enviou e despois formulo unha pregunta inicial a cada unha das persoas aquí presentes, e a partir de aí é a vontade. Tal vez eu poda ir introducindo algunha outra pregunta, algunha outra cuestión, a vontade. Fran está aquí tamén para intervir cando quixer. No debate, insisto, no combate. Penso que o conseguiremos. Entón, comezo, se vos parecer ben, co pequeno texto que nos enviou con unha reflexión Manuel Xestoso, ao que lle desexamos as melloras, as rápidas melloras. Entón, o texto di así: se cadra, o problema do Centro Dramático Galego e os cambios que sofreu desde a súa fundación poden explicarse a través dun elemento que se sitúa fora da escena. Hai moi poucos anos, un alto cargo da Xunta da Galiza, tras a gala de entrega dos premios María Casares, felicitaba aos equipos do Centro Dramático Galego que resultaran premiados. Non a todos os gañadores, como se supón que debería facer un representante público de todos os galegos e galegas, senón só aos equipos da compañía institucional. Ese divorcio entre a institución e a profesión teatral debe interpretarse como un lapsus freudiano que fai aflorar divorcio entre o goberno e a nación. Un divorcio que no teatro e por extensión na totalidade do ámbito cultural, por non metérmonos noutros fregados, reflicte algo básico para que funcione unha entidade como Centro Dramático: a carencia dun proxecto nacional.
O CDG nace como unha entidade que desenvolvería o papel dun teatro nacional, aínda que se tratase de evitar ese adxetivo por razóns que agora non veñen a conto, pero que están na mente de todo o mundo e que lembrou un pouco Eduardo Alonso. E durante un tempo tratou de ser precisamente iso, con acertos e con erros, pero sempre con ese horizonte na proa, un teatro nacional. O famoso epíteto que adoptaba o a poñérselle o mascarón de proa do teatro galego era unha figura literaria que reflectía aquela vocación. A desafortunada felicitación daquel alto cargo, que segue con alto cargo, trastornaba os papéis. A compañía institucional xa non trataba de aglutinar os desexos que reunían a vontade do teatro galego de erixirse en portavoz dun pobo. Rivalizaba con eles. Presentaba unha alternativa que se erixía en competencia comercial e competencia ideolóxica, e que deixaba ben claro quen marcaba o discurso oficial na cultura. As cousas non son tan sinxelas, porque para montar unha obra de teatro precisase da profesión teatral. E nesta contradición comezou unha carreira da institución por fagocitar as compañías e as figuras que contaban cun maior capital simbólico ou con máis éxito comercial. As cousas foron saindo mellor ou pior, pero o entusiasmo que espertaba o proxecto nas décadas de 80 e 90 esmoreceu definitivamente, di Xestoso. E creo que iso significou unha derrota para o teatro galego. Esa derrota do Teatro Nacional ou da vontade de acadar algo merecente dese nome tamén se inmortaliza en papéis oficiais. Se seguimos a evolución dos orzamentos do Centro Dramático, vemos que a ideolóxica é unha batalla que se libra sobre todo coa calculadora. Só por comparar con outra nación sen Estado, que non foxe do adxetivo nacional, o Teatro Nacional de Cataluña conta cun orzamento de 12 millóns de euros. Se facemos unha sinxela transposición segundo o gasto por habitante, o Centro Dramático Galego debería ter, para iniciar con dignidade ese proxecto, uns 4 millóns e medio. Non parece que as cousas se movan nesa dirección. Desde logo, resulta máis complicado definir o que é o Teatro Nacional Galego en 2025 que en 1985 ou en 1995. Pero o importante dunha identidade non é contar cunha definición fechada, senón ir loitando pola construción dun teatro que, como quería Vidal Bolaño, fose do aquí e do agora. Xestoso Dixit. Isto podemos incorporalo agora en calquera momento das intervencións. Mais, como dixen antes, eu quería presentar a Fran Núñez, quedaron mesmo algunhas cousas pendentes, xa foron formuladas algunhas preguntas que poden ser desenvolvidas agora, como das coproduccións, etc. Mais quería iniciar a mesa formulando unha pregunta a cada unha das outras persoas participantes. Entón, para Arancha Villar é unha cousa así un poquinho ampla para ver se despois podemos ir concretando un pouco que como é percibido o Centro Dramático Galego na Asociación de Actores e Actrices de Galicia, aínda que sei que é moi diversa e, por tanto, pode haber máis dunha opinión. Vou formular as tres conxuntas e, a partir de aí, a vontade, por favor, coas intervencións. Para Nieves Lema, Nieves Lema, programadora do Concello de Vimianzo, que, como dixo Fran Núñez, é un dos espazos que recibe o centro, dos concellos, digamos. Entón, a pregunta é, ou a reflexión que propoño é se as diferentes iniciativas do Centro Dramático, non só os espectáculos, teñen algún tipo de impacto sobre a poboación que coñécese para a que programas. Ou polo contrario, se todo fica moi lonxe e é percibido como máis unha compañía, tal vez maior, ou con máis, non sei, máis como reciben estas iniciativas. E para Vanessa Sotelo, se vos prestar a arrancar por aquí, sobre a relación do Centro Dramático Galego coa Escola Superior de Arte Dramática de Galicia. En todos os sentidos. Que se está a facer, que se podería facer, como se reciben as iniciativas, que se coñece da historia do centro,
e estas cousas. E a partir de aí, por favor, a vontade. Eu tal vez introduzo algúns outros elementos despois para a reflexión, mas a vontade. Empezo eu, veño. Por favor. Non, escoítase, sí. Bueno, bo día, grazas polo convite. Eu veño en representación da Asociación de Actrices e Actores de Galicia, que, como sabedes, é un sindicato que agrupa máis de 320 profesionais da interpretación e da dirección, maiormente da interpretación a día de hoxe. É certo que somos moi diversos, moi plurais e moito máis numerosos do que erades hai 40 anos. Polo tanto, bueno, a realidade mudou moitísimo desde os pioneiros, a pioneiras, ata hoxe en día. Se ben é certo que hai diversas opinións, como dicía, eu penso que na Asociación de Actrices e Actores de Galicia séguese a considerar o Centro Dramático Galego como algo noso, como algo, un pé importante dentro da estrutura e necesario. Por suposto, para a consecución dos obxectivos que poden ser deste Teatro Nacional do que estamos a falar, que a min ás veces xa perdín un pouco, a veces non teño moi claro a que se refire algunha xente, a que nos referimos, quizás están un pouco perdidas estes obxectivos, pero vou falar da parte un pouco máis práctica, porque nós seguimos a ser unha profesión que sofre a intermitencia, que económicamente na gran maioría, bueno, non somos un sector, bueno, onde hai unha precarización, somos un sector precarizado, os actores e as actrices deste país, non só de España, de Galicia, senón de España tamén. Entón, o CDG segue sendo un sitio que ofrece un número de postos de traballo importantes para as intérpretes e os intérpretes. Se ben é certo que a propósito do que decía Xestoso, os orzamentos, en vez de ir subindo, todo o contrario, desde, eu creo que a época do bipartito de Cris, que chegou a ter, se non me equivoco, 1.200.000 euros, ou por aí, Cris, corríxeme, senón, estamos, que saibamos, para as producións está, bueno, por cifras oficiais polo que vin, 690.000 o ano 2024, según a memoria de actividades da Agadic. É certo que eu creo que hai menos contratos dos que había e menos tempo. A media dos contratos hai anos eran de 5 meses e medio, hoxe en día son de 3 e medio, a maior parte. Sí, vale, perfecto. Hai, bueno, hai moitos debates de como deberá ser, como debería continuar. Hai moito debate cos procesos os procesos de selección de actores e actrices. É certo, aí estamos todos, eu creo que de acordo en que a burocratización, o sea, a función pública non é axeitada para procesos artísticos, isto é algo compartido, pero tamén quero dicir que sí que dun tempo a esta parte as posibilidades, o acceso que poden ter os actores e as actrices a eses procesos de selección é maior, cambiou moito, variou. Pensamos que os elencos son máis diversos, máis plurales do que eran, e a xente, o sentir maioritariamente, a xente sí que está a favor, por exemplo, de que se poida acceder a eses postos de traballo, aínda que sabemos que hai opinións encontradas con isto de facer un casting ou non. Cousas das que se falan, por exemplo, en relación a estes procesos, bueno, pois que igual se debería ver a máis xente, ou como artellar maneiras para que, sí, non son audicións libres son aquelas que hai unha audición e que calquera pode ir e ser visto, non? Neste caso hai unha recepción de currículums nun tempo, logo é, por suposto, a criterio, bueno, ahora mesmo sinalo para Tito, porque o seguinte, un dos seguintes, está claro que a dirección artística é quen ten que decidir quen está no seu proxecto, non? Pero, bueno, a maioría da xente que temos agora xa ten unha media de idade máis nova, na que entenden que o casting é un proceso que forma parte do noso traballo e que moitas das veces non saben como
como ter un posto de traballo ou como acceder a un casting, porque realmente as compañías normalmente non é algo que fagan moi habitualmente, non? E o CDG desde hai uns anos si o fai. Pero bueno, por non enredarme un pouco máis, eu creo que o sentir segue sendo de que o CDG é algo de todos, que se debe traballar e, por suposto, na que se ten que investir moitísimos máis recursos, non só para producións, senón para outro tipo de actividades. Falouse bueno, da bolsa de dramaturxia, falouse de como se chegou á bolsa de dramaturxia. Quizáis non se falou desas liñas que había antes, quizáis un pouco máis experimentais, ou porque o do circo moi ben, pero creo que a última vez antes de serie Clopen foi o Kamikaze de Cris, entón quizáis, non sei, abrir determinadas liñas para dar... Arnoia con Fefa, perdón. Bueno, e Arnoia, vale. Hubo 3, non? Pero sí recordo aquela tempada de Cris, bueno, que había unhas liñas moi claras, por exemplo, para as coproducións, que eran un pouco diferentes das producións. Estoume olvidando de algo máis que quería dicir. Haberá tempo. Sí, haberá tempo. Bueno, así, Se recuperar esa idea. para empezar, vale. Bueno, eu quería partir da idea de que son a programadora cultural dun concello mediano, casi que tirando a pequeno, duns 6.000 e pico habitantes, donde teño a sorte, por dicirlo de alguma maneira, de que sí hai un espazo dotado, cunha dotación técnica, e temos uns orzamentos para poder dispoñer dunha programación entre comillas estable, non? Durante todo o ano. Partindo dese principio que, por desgraza, non se dá na maioría das situacións ou concellos pequenos de Galicia, pois nesa programación que temos medianamente estable tamén temos acollemos funcións e programas do CDG. Como debería a visión de que o CDG debería de chegar a estes concellos pequenos, pois sería como unha sinal de país, non? Entendo a eu. Esa sinal de país levando ao territorio, pois o mellor ese impacto non existe no territorio. Diga Vimianzo como pode dicir o nombre doutra vila, non? Porque non sempre é sostible no tempo. Refírome que ao mellor non hai esa continuidade, non se pode, dai leva que esas funcións que chegan do CDG pois non se identifiquen como algo propio, como que sea o Teatro Nacional, senón unha programación mellor máis esvaída dentro de todas as dunha programación que temos dentro dun concello. Non sei se nesto me expliquei. Entonces, habría que plasmar o mellor unhas condicións nas que poder traballar conxuntamente para que ese espectáculo que chega ali do CDG na programación do Concello de Vimianzo non se vesa como un luxo illado, non sei se aí me entendedes, non? Senón que é un acontecemento comunitario, é algo que se traslada a esa comunidade, a ese territorio, se a Vimianzo na Costa da Morte, pois de alguma maneira habería que traballar en conxunto para plasmar que ese é teatro de todos, é un teatro comunitario, esa sinal de país que eu percibo que de momento ese impacto na sociedade non chegou, non? Despois, ao mellor nesas xiras, para que haxa mellor impacto, pois tería que haber as residencias artísticas terían que estar repartidas no territorio, a mediación cultural, CDG, compañías, programadores, concellos, tería que estar estruturada, debería de haber un argumento para estruturala. As coproducións con compañías locais, comarcais ou que fora, tamén deberían de, ao mellor, resituarse nese territorio, téndonos en conta a todos os territorios, para que ese impacto sea xeral no territorio. Aí tamén nos concellos, os programadores, os concellos en sí tamén, claro, tamén hai que poñer moito da nosa parte, non? E, pola outra parte, pois que esas residencias, esas mediacións, que estean dotadas económicamente, que non só sean filosofía, trámite que logo non vaya máis alá e que nos quedemos en que 0 euros e 0 euros significa non avanzar, non? Por iso tamén diría que nese sentido o CDG debería orzamentar e contabilizar todas esas partidas. Xa para nesta liña do impacto, sí que o impacto no territorio considero que é positivo,
pero que é necesario un diálogo previo e unhas accións paralelas, non accións illadas no tempo. É moi importante que haxa unha estrutura e un equilibrio entre todos. Ben, pois estamos falando do Centro Dramático Galego, estou no centro, aquí da mesa, e teño que decir que eu veño sempre a este tipo de intervencións bastante descentrada, porque aínda que agora vou falar da relación do Centro Dramático coa escola, como teño aquí ademais compañeiras que logo tamén podes enriquecer o que poida chegar, tamén había outros perfis, non? Tanto como autora, como dramaturga, que ademais eu entendo que son froito ademais de por ter nacido en Cangas, donde houve unha figura como Xosé Manuel Pazos Varela, ou pasar pola aula de teatro da Universidade de Santiago de Compostela con Roberto Salgueiro, pois o feito de participar daquel Drama 3, eso implicou, na verdade, enfrontarme coa realidade escénica, a realidade profesional, asinar por primeira vez un contrato, fracasar exitosamente e continuar traballando. Claro, porque hasta ese momento parecía inviable, non? Pensar que podías vivir da escrita. Entón, eso, ademais desas Pero dúas poderás perfis, incorporar todo iso cando quixeras. eso, posiblemente vaya entrelazando cuestións porque tamén unha das peticións iniciais era falar desa nosa relación con Portugal e dentro desa, non sei, este meu perfil periférico, pero periferia como centro, eu tamén ás veces me considero unha autora portuguesa. O sea, sinceramente, porque das veces que me chamaron para escribir e para formar parte de proxectos de compañía, incluso hubo un momento que eu creo que Desde Artes era meu principal pagador, como dramaturga. Entón, é un pouco por aclarar aquí e desculpademe se vou posiblemente cruzando cuestións. Entón, con respecto á relación que ten a Escola Superior de Arte Dramática co Centro Dramático Galego, vou responder en breve, pero quería introducir, ademais estivo Fran tamén nesa lección inaugural que nos ofreceu Cándido Pazó, e el fixo unha categorización, non, neste caso de intérpretes, que eu xa estou utilizando de forma permanente. Entón, el falaba a nivel de intérpretes, os intérpretes de militancia, tamén falaba por décadas, non? Un pouco de cando empezou, bueno, o que é o proceso de profesionalización, non? Entonces falaba de intérpretes de militancia, intérpretes de talento, intérpretes de oficio e intérpretes de formación. E isto ven falando de un pouco do mosaico que tamén temos agora e que creo que non sei se foi Guede ou Eduardo cando no inicio falabades non desta dificultade, igual fuches ti, de como posibilitar que intérpretes de diferentes compañías traballasen nas coproducións, perdón, nas producións do Centro Dramático Galego. Eso é, bueno, pues unha problemática de un momento concreto que agora aínda se segue, bueno, segue existindo e se condicionan tamén aí os tempos. E eu, nalgúna vez tamén falando con Fran desto, está esa convivencia desos intérpretes ou creadoras, dramaturgas, directores, directoras, de formación de persoas que saen da escola que moi posiblemente non tiveron nunca un contacto coa profesión e están convivindo con outras persoas, con outros profesionais nesos espectáculos con perfil xa con unha traxectoria, non, importante. Entón, aínda que ti tamén me preguntabas ou solicitabas que fósemos máis alá, non, de como é a relación da escola en función da contratación desas novas profesionais, pero creo que isto tamén é un elemento que é importante para ver como esas egresadas que están formando parte das producións ou desas coproducións que se están apoiando tamén deben e entendo que están sendo arroupadas, pero tamén para que a súa exposición precisamente bueno, pues por esa iniciación, non, dentro de, bueno, pues unha produción do teatro institucional poden ser xulgadas e van a ser xulgadas desde o mesmo baremo. Entonces, ás veces tamén necesitamos ou poderíamos necesitar dúas liñas, non, de traballo.
Entón, isto creo que era así unha das cuestións que quería traer. E xa sobre como é a relación da escola co Centro Dramático Galego, bueno, creo que o Centro Dramático Galego, eu estou agora recentemente incorporada como dentro do que é a directiva, pero falo de experiencias como docente ou de experiencias como docente, que está sendo un socio fundamental, está sendo realmente unha alianza para a apertura de diálogo interinstitucional e con entidades internacionais, e creo que esa solidez dentro do que a facilidade de diálogo e como se acollen os proxectos ou como se propoñen proxectos para transitar cara a vida laboral, que non quere decir que sexa contratación, sí que se está producindo. Entonces, eu quería trasladar isto. E despois, creo que, como decía Arantxa, desde a escola se sinte como que o Centro Dramático Galego é un centro de todos, de todas, e un referente. Pois podemos pensar, nos gustaría que fose un referente, creo que decía Cristina, independente, forte e aberto á cidadanía. Sí, e podería ser, e debería estar mellor dotado económicamente, sí, pero creo que eso tamén é importante, pensar en como podemos facer que siga medrando para, tomando a metáfora de Manolo Rivas, de non quedarnos nunha cultura bonsai, ¿no? De non quedarnos nunha limitación de posibilidades e permitirnos aspirar o grande, soñar o grande e facer o grande. Que despois necesitamos ou queremos adaptarnos e facelo en pequeno? Sí, pero de entrada eso, ter unha referencia ambiciosa e eso, solvente, ¿no? Despois, eu podo dicir eso, que houbo moitas iniciativas e hai múltiples iniciativas, non, que propician, como decía, este contacto do mundo académico e o profesional. Bueno, xa mencionei este meu, eso foi 2007 con aquel Drama 3, donde eu era estudante da escola e creo que teña 2 obras publicadas e tiven a posibilidade de escribir e cobrar. O sea, xa digo, ter un contrato xunto con Rubén Ruibal e Jacobo Paz. E despois ter tamén un apoio, un acompañamento. Entonces hai esa posibilidade de escribir, que unha dramaturga, neste caso, dramaturgos que non teñen compañía, escriban en compañía, pareceme importante, precisamente porque creo que é importante romper con esta idea, que eu creo que xa está superada, pero de dramaturgas, da escrita solitaria, porque creo que hai moitos proxectos de escrita casi en colaboratorio, non? Ou en colaboratorio. E iso podemos falar despois tamén máis adiante. Entonces eu agradezo ese impulso. E creo que é un exemplo de como esa relación entre o académico ou esa creación de formación se pode relacionar coa creación de oficio. Despois, como decía, hai, ademais de que hai egresadas que están traballando pois, en producións, ou hai coproducións como a de Mariña Lestón, con esta cartografía Costa da Morte, cartografía dun naufraxio que estivo percorrendo con ese pequeno formato o territorio galego, pero tamén agora recentemente Cabo Verde, ou as coproducións non, de Ancoraxe, Vórtice Escénico, habería outras. Tamén se propician espectáculos bueno, que reúnen profesionais con ampla traxectoria, con persoas que acaban de sair. Estou pensando nos moniqueques de Cucas, non, con o carteiro de Ximaraos. E entón, ademais deso, pois sí que se pensaron mentorías donde profesionais tiveron a posibilidade de compartir o seu proceso de traballo e asesorar os seus propios, o que son os obradoiros, os traballos integrados e os traballos fin de estudos. Se desenvolvese o CDG Lab, que agora está en proceso de, bueno, repensar, non? Sempre un pouco estar redefinindo ás veces, incluso liñas de traballo que están iniciadas
que separan, entonces creo que a continuidade é un elemento, sería un elemento fundamental, polo menos a pensar, pero eso, como decía, está o CDG Lab, donde hai unha visita ao Salón Teatro, donde teñen a posibilidade de coñecer pois, a infraestructuras, dialogar co personal do centro, asistir a un espectáculo, se hai posfunción, quedarse a posfunción, e despois tamén a posibilidade de presentar os seus proxectos finais de estudos, neste caso, bueno, pues co director do Centro Dramático, con Fran, e recibir un retorno e algunhas indicacións que en algúns casos bueno, pois xa digo que tiveron algún tipo de despois de saída profesional. E despois hai unha parte importante que foi todo o desenvolvemento do proxecto NOS, ese territorio escénico, que aí, se non me engano, tamén foi impulso de Manuel Guede, e eu creo que eso foi un proxecto valiosísimo, onde, bueno, temos tamén esa convivencia de persoas profesionais que combinaron esa formación académica con esa formación de oficio. Estou vendo a Tito Sorei que dirixiu un dos espectáculos, outro dos espectáculos dirixidos foi por o bilingüe con Pedro Penín, o actual director do Teatro Nacional Dona María II, e que se non coñecedes ou non teñes na cabeza ese proxecto, o que permitía era que alumnado das escolas de Porto e da de Galicia estivesen realizando un traballo, un espectáculo e eso, a STC de Lisboa, gracias, con bueno, dirixido por un directora profesional, que eso logo se transformou nun proxecto europeo destos que son tan difíciles de xestionar e se non tes un apoio, unha alianza, neste caso con un teatro, con unha unidade de produción, é bastante é algo titánico, que foi o NOS NU, esa evolución onde, ademais de Portugal, Galicia, se sumou Francia co ENSAT de Lyon e que implicaba a mobilidade de 16 alumnos en cada curso dentro desos proxectos, que eu creo que era un proxecto profesionalizante moi inspirador e que lle abreu, ademais, a cabeza a realidade, o sea, ser consciente das carencias que temos e das fortalezas que temos tamén o noso propio alumnado. Despois preguntarei se sobre iso das relacións con Entón, que pode facer despois? Seguir e reforzar con esa liña de apoio, asesoría e apertura de vías e contactos. Creo que sería fundamental seguir apoiando ese encontro, eu chamo de memoria viva, que é un pouco esa idea de mentorías, montar a autoría viva, que é importante, e despois eu creo que é importante tamén reforzar o que é a programación. Antes falaba Cristina, ou falaba desde como debe ser, non, a programación dun centro dramático, para tamén pensar nesa programación internacional, porque estamos bastante orfas a nivel de referencias, de espectáculos vivos. E creo que tamén algo que fai o CDG, aínda que sei que logo é moi difícil e moi polémico, pero é a posibilidade tamén de que o noso, ou as persoas que se inician, que vexa elencos grandes, porque estamos renunciando tamén a eso. E entón, eso. E deixa algo para despois. Sí, no, porque estaba esa parte. Me sinto concentrado. Nesta primeira quenda, digamos que recolle todas estas ideas agora Fran Núñez, mas despois eu lanzarei un tema e, por favor, participade como que irades, na orde que irades. Ben, moitas grazas. Vou intentar sumar a cousas que falamos outras veces e que non colocaron, pero que creo que somos conscientes de que temos que construir e mellorar, mesmo que algunhas sexan difíciles por diferentes motivos. No caso das contratacións, o investimento agora mesmo está entre 250 e 270.000 euros por ano, que deberíamos chegar aos 300 en investimento en contratación de elencos, e creo que sería unha cifra totalmente razoable para empezar a traballar. Mais, queremos máis. Xa, pero bueno, digo, vamos aí. Pero sobre todo hai determinadas cousas que creo que temos que loitar
o de que se vexa máis xente, nestes momentos candidatan sobre 300 persoas, 300 e pico nos procesos. Os procesos poderíamos buscar formas, estamos traballando niso, para que aínda sexan máis áxiles, tipo que ti chegas xaneiro e todos os xaneiros saibas que se abre simplemente como unha convocatoria de di que queres que este ano te apetece traballar con nós, e que xa sexa, como xa temos o teu currículum e xa temos di que queres traballar con nós e xa yo pasamos os directores que pasan este ano pola temporada, de forma que sexa máis así para parte dos actores e actrices e tamén para nós a nivel de xestión. Vemos máis ou menos nos audicións dos directores máis ou menos ven un 25% de todas as candidaturas. Estamos falando de que pasan 60-70 personas por bloque, pero podrían ser máis, poderíamos. Ás veces, e aí non me meto, neste ano que eran 300 e pico, se non me equivoco, porque conteinas, o sea, temos as Sí, cousas utilizadas, e víronse para 2 espectáculos, creo que eran 110 persoas, 50 en unha, 60 outra, das cales 20 repetían. Digo, máis de 20 repetían. Non me meto aí, non me Claro. meto, quero dicir que no fondo non se Sí, fai sí. tanta xente. Claro, Non é un 20. si é certo, no, o que quero dicir é que hai unha porcentaxe de repetición, sí que é certo que hai unha porcentaxe de repetición importante. De 30 persoas Sí, é importante, 30 outras e aí o mellor poderíamos, tomo nota, porque si poderíamos, vendo iso, invitar aos directores e directoras a que, se as listas son coincidentes, conviden a máis xente para dar máis oportunidades. Eu creo que iso é factible e positivo, ademais, porque cantas máis xente se vexa, eu creo que mellor. A repetición non o tiña en conta, é certo que é mellor telo en conta como un parámetro de animar a xente de, mira, van a estar nos dous, incluso é positivo para os directores e directoras, porque a repetición implica que che pode coincidir un no elenco e por tempos a veces non se poden estar nos dous. Despois hai unha cousa que é clave, que é unha cousa legal, pero que creo que debemos loitar como sector por iso, que é ti cando traballas contratado pola administración pública, tes en teoría incompatibilidade, non podes estar noutros proxectos. No noso caso é irreal, o sea, non pode ser que ti como actriz ou como actor estás no CDG e teñas que parar todos os outros proxectos no que estás. Se estás con ensaios pola mañá no CDG, perfectamente podes facer espectáculos pola tarde con unha compañía privada. E iso axudaría moito a todos, tanto os actores e actrices como a nós. E iso entendo que é loitar por ese pequeno cambio na normativa, porque se existe nos orzamentos, por exemplo, nos capítulos contables hai unha transferencia de capítulo contable que é contra natura, que é de 6 a 1, non podes pasar de 6 a 1, é ilegal, excepto pro centro dramático, que hai unha liña nos orzamentos do Estado que di, nos orzamentos de Galicia, que di que transfiramos para contratar actores e actrices. Xa esa especificidade creo que podería axudar a que legalmente haxa esa cousa de estás contratado por un período de tempo moi controlado, moi determinado, é totalmente injusto que se faga. E iso eu aplicaría incluso aos técnicos, porque se nós temos unha substitución dun técnico porque hai unha baixa, o técnico que entra, o mellor está contratado 3 meses hasta que entra a baixa, pero se está traballando nunha cooperativa, ten que darse de baixa da cooperativa, despois non pode volver á cooperativa porque sería como un fraude de lei. Creo que temos que loitar por iso, de que temos unhas condicións moi específicas e aí creo que unha liña de traballo. Despois, nas liñas experimentais, temos cada ano varios programas desa liña, pero que sí que é certo que deberíamos poder seguir aumentando e traballando. Despois, co tema Nieves, claro, o gran problema de todo o que di Nieves, sobre todo, somos totalmente conscientes, e é un mal endémico do centro dramático e creo da cultura en xeral, é a comunicación e a transferencia á cidadanía. É dicir, non comunicamos ben o que facemos e non compartimos ca cidadanía que teñen a opción de estar. Con que teñan a opción e saiban que existimos, xa me dou cun canto nos dentes. Outra cousa que veñan ou non a ver os espectáculos, pero o gran problema é que moitas veces nin sequera saben que hai algo que posiblemente lles interese ao lado da súa casa. Entón, efectivamente, vai o centro dramático como unha cousa illada, pero tamén porque nós, como centro dramático, non somos quen de contar onde estamos chegando e de ter iso. Entón, iso é unha asignatura pendiente que é importante, como renovar a nosa página web, que estamos é tan antiga que estamos a 2 cafés de que entre patrimonio e diga non se pode tocar porque isto é un BIC. Claro, estamos agora mellor saímos e xa declararon BIC a página web do CDG, porque debe ser das máis antigas do país. Que no seu momento estaba de maravilla porque foi unha renovación, pero agora ten 25 anos, foi da época de Cristina Domínguez. Claro, estamos traballando niso. Non,
Es que as Imos- liñas son as depuradas de crime. Claro, sí, estamos traballando, siguen aí, pero hai que cambiar. Entón, somos conscientes deso, da importancia da mediación. Agora, intentamos ter un servicio de mediación que acompañe os procesos e o cambio foi radical. Pero ese traballo non é novo, ese traballo xa se fixo previamente. É un traballo, só que agora estamos intentando que ese traballo non o teña que facer a dirección do CDG, sino que contrates unha empresa que che faga ese traballo de mediación. Porque antes, por exemplo, en tempos de Guede, facía un traballo brutal para os espectáculos en lingua portuguesa, ir ás escolas de idiomas, ir para arriba e enchía o teatro con espectáculos en lingua portuguesa. É un traballo, pero é un traballón brutal, que eu tamén facía, que moitos facíamos para poder ir. Agora, pero un espectáculo que non puidemos porque non daba pola produción, etc., pinchazo de público. Dixemos, non pode ser, non pode depender do equipo que temos. Temos que ter alguén especializado neso e agora estamos traballando para que esa sesión se faga e volvemos outra vez a encher o teatro en lingua portuguesa. Entón, que quere dicir? Que non interesa o teatro en lingua portuguesa? Non, quere dicir que non lle estábamos contando a quen tiñamos que contarlle. E iso é moi importante e pásanos que as funcións imos a Rianxo e como en Rianxo máis ou menos teñen unha cousa con nós bastante regular, igual que con vos que cada ano máis ou menos vamos con unha cousa, acabamos enchendo nas xiras, pero imos a outros sitios que imos por primeira vez e é moi difícil porque non saben quen somos, non saben a que nos dedicamos e non conseguimos contarlo. Entón, é un desafío fundamental. Despois hai un tema tamén, o que dis, de compromiso dos propios programadores e das propias programacións. Moitas veces tes unha coproducción do Centro Dramático e cando ves a programación dun teatro aparece a compañía, pero nunca o Centro Dramático. Creo que é importante entre todos ter conta diso. Vos sempre, moi ben. E fan os esforzos porque metimos cada transatlántico ali dentro, importante, e iso implica tamén un traballo deles de abrir o teatro, porque abrir o teatro son cartos cada día. E máis nun concello pequeno. E despois, o tema de tirar no territorio, claro, isto tamén foi complicado. A idea é que a maioría das coproduccións non se estreen no Salón Teatro, de forma que se estreen, como dis, nos territorios. Pero aínda así tampouco conseguimos colocar iso. Nin que funcione comunicativamente. Despois o do diálogo sí que é algo que intentamos, falar regularmente cos programadores, iso sí, debería ser aínda máis fluidos e deberíamos volver a facer, aparte de por teléfono ou por videochamada, volver coller o coche e facer esa rolda de cafés, porque é fundamental, é onde realmente tes o tempo para escoitar a xente, para ver, e solamente pasa pois en espazos tipo a feira ou noutros espazos que nos vamos encontrando cos programadores ou nas chamadas regulares que imos tendo. Pero ainda así iso é fundamental, porque moitas veces os programadores tampouco saben quen somos nin a que nos dedicamos. Que iso é, ti chegas ao Centro Dramático Galego e pensas, ti o coñeces, o que dicías, é unha responsabilidade, unha cousa, e dis, todo o mundo sabe que é o Centro Dramático Galego. Chegas a un concello e di, ti eres, da escola esta de teatro que fixeron en Vigo, non? Non, nós somos do... é verdad. Eu sou moi amigo de Roberto Pascual. Entón, non saben a que facemos, non saben a que nos dedicamos, nin quen estamos en cada cousa. Eso é tamén problema de comunicación que temos unha asignatura pendiente. Despois, co tema da ESAF, sí é certo que temos que buscar, alén dos proxectos que temos nos que sacamos compañías novas, buscamos que se promova que entren nas producións propias, e creo que é moi positivo tamén, pero tamén que a responsabilidade que implica de exposición e o cuidado. O exemplo que dicías de Mariña quería a toda costa estrear no Salón Teatro, porque era, claro, simbólicamente estrear. Fixo unha xira por lugares máis pequenos, o espectáculo creo que foi un éxito, funcionou moi ben e a xente está toda moi contenta. Algúns dos que estás no público creo que o vistes e funciona moi ben. E foi medrando máis protexida. Pero tamén falta en Galicia un espazo intermedio entre proxectos como o proxecto Nos Nus, que certamente aí, como todo, igual que hubo que aí, por exemplo, era un proxecto que naceu cunha idea moi clara, que era unir entre Galicia e Portugal. E hubo que tragar, porque non tiñamos a forza para tal, a que se abrira, por exemplo, a Francia, que trouxe outras cousas boas, pero tamén foi unha renuncia importante á esencia do propio proxecto. E somos conscientes de que hai que ir... Hache unha cousa moi positiva que nos deu, que os alumnos viran
o Teatro Celestáns, outro, pero quitou a relación original, entón tivemos que abrir outros programas, como temos co San Joao, para refacer esas pontes, porque non se pode tirar traballo que se fixo nos anos anteriores, hai que ir abrindo. Pero o que digo que falta é, entre que estén no centro dramático e que estén nun proxecto que, na que está o centro dramático, están como alumnos, é dicir, non perciben ninguna cuantía económica, un desafío a futuro é crear ese espacio intermedio, que sei que Vieites durante anos peleou, sei que moitos de vos peleastes, porque existe ese espacio intermedio de bolseiros ou do que sexa, que teñan un programa de formación específico con unha duración máis longa, que traballen, bueno, é complicado, pero ese paso intermedio pro alumnado para que se incorporen, creo que complementaría, sin deixar de facer todo o que estamos facendo, creo que complementaría iso como desafío. Despois, o tema da lusofonía pois é un tema central, que ven tamén marcado por unha lei, pola lei Paz Andrade, de que temos que presentar todos os anos un informe ao Parlamento de que facemos, e nos últimos anos pois traballamos regularmente en produción e coproducción, tanto co Dona María como co San Joao, tamén traballamos coas estructuras que históricamente tiveron relación co centro dramático, porque é moi importante, e aí todos os directores e directoras anteriores cos que falei, foronme pasando contactos, principalmente Guede, porque tiña moitos contactos con compañías que traballou o CDG, e abriunos a porta a que o CDG seguise traballando con esas compañías, con Viana, con Braga, con Coimbra, por exemplo. É moi importante esa continuidade histórica, independentemente de quen estemos o cargo do CDG, e que se manteña esa colaboración con Portugal, que agora está sendo moi intensa, por exemplo, co Teatro Nacional San Joao, ata o punto de que estamos creando, en certo sentido, programacións conxuntas, e todos os anos hai producións deles que veñan acá, nosas que van alá, un par de coproducións de compañías galegas e portuguesas que tamén son coproducións nosas e do San Joao, pero por aí temos unha vía de crecemento, sobre todo dentro da lusofonía. Estamos traballando pouco, deberíamos traballar máis coa África lusófona ou con Brasil, por exemplo, que é un xigante co que deberíamos traballar máis, e ese é un desafío. Se vos parece, deixamos a lusofonía para un poquinho máis tarde. Eu quería lembrar, recoller un tema que citastes, que nomeastes as 4. Primeiro Fran no diálogo anterior e agora volas 3, que é o das coproducións. Vale, pois iso era algo que é do que se me olvidou ao principio, non? Pois entón, lanzo algunhas cousiñas aquí. O sea, Mira, vale, perdón. como debería funcionar un teatro nacional a este respecto, os criterios, a transparencia, e este tema que presentou Nieves da non centralización, de que se cupe o territorio a este respecto. Entón, agora a vontade, por favor, que non sexa someter a un tribunal de tese a Fran Núñez. Parte da reivindicación tamén clara ou das cousas que máis se falan últimamente na Asociación de Actores e Actrices é algo que xa se transmitimos a Fran. Bueno, esta cuestión da transparencia, non? Nos entendemos que me está bocateando. Nos entendemos que que os procesos, o sea, a función pública non é axeitada para os procesos do Centro Dramático Galego. Acabo de me enterar hoxe de que non ten nin estatutos, cousa miña tamén, pero acabo de flipar. Pero todo, o sea, pero non deixa de ser cartos públicos, entón tense que coñecer o que hai, para o que hai, e como van ser os criterios. Os criterios poden ser artísticos, evidentemente, no caso das producións, pero es que ni siquiera na páxina do CDG a día doxe vas a mirar as liñas, que supoño que Fran no seu proxecto tivo que presentar unhas liñas de traballo, digo eu, non? Porque era un concurso público e supoño non competitivo, se non me equivoco. Sen a estar de Cristina de 2007, non? E isto, por exemplo, para as liñas de produción, máis ou menos se continúan, non? Elixe un director, será pola temática ou pola importancia ou porque queira dar agora un pouco máis de este ano unha produción pois un clásico da dramaturxia galega, ou porque vai facer un traballo de creación, entón elixe a tal directora para que o faga, pero no caso das coproducións
Non se sabe, nin cales son as liñas, ni cantos cartos hai, nin as características, ni canto se vai dar a cada proxecto, ni cales son os requisitos que teñen as compañías ou as persoas que se presentan. Eu sei que Fran ten unha vontade e ten o despacho aberto para que todo o mundo vaya a propoñer, pero nós pensamos que non debería ser así, debería haber un calendario relativamente, aí non me meto, das necesidades, nun tempo na que se saiba que se está pedindo e poderse presentar. Cales son os requisitos? Pois, ademais dunha memoria, se van pedir unha xira, que número de funcións e por qué? Como se valía? Eu entendo que despois bueno, a decisión será artística, según as liñas que teña. A min me encantaba aquelo do Consello Asesor, porque penso que fai que sexa máis diversa tamén a elección ou o debate ou as propostas ou a defensa dese tipo de proxectos, non? Pero hoxe en día non pasa. Entón, isto xa sabes que é un algo que levamos pedindo e pois para nós debería ser un pouco así. Non sei se exactamente como o Centro Coreográfico Galego, que sacaron hai pouco antes de verán, se non me equivoco, foi antes de verán, como eran as liñas, había 55.000 euros, se non me equivoco, se iban a escoller tantos traballos, pois isto igual, es que por saber non sabemos ni cantos cartos hai para a coproducción, ni siquiera a posteriori. Entón, primeiro, como algo constructivo, primeiro penso que ten que haber, que ten que ser, máis transparente, diría, é a palabra, xa para empezar. E logo con toda esta clase de requisitos. Perdón. No, tranquilo. Ya, ya. A esa coproducción a que nos referíamos todos. Pero, e unido a que, por exemplo, estas coproducións como funcionan, non só, perdón, que se me esqueceu, senón, porque hai outro tipo de coproducións que o parecer é que che deixo o espazo do todo de, non sabemos cales son tampouco as que se ofrece, non? Outro tipo de coproducións, ni como son realmente esas coproducións con Portugal ou non, que nos parecen interesantes, non decimos que non se teñan que facer, pero tamén en que términos, porque isto non deixa de ser o teatro público, entón ese tipo de datos pensamos que teñen que estar ao alcance de calquera. Transparencia. Sí, perdona, Nieves. Engadir a esa coproducción con esa transparencia, pois enraizala, engadila a que se descentralice, non? De alguma maneira. Cando lanzaba esa palabra era unha idea de que se queremos ter un teatro nacional galego, pois debe existir nas grandes cidades, debe existir aquí en Santiago de Compostela, en Coruña, pero tamén debe de existir esa idea, debe de ser, ese teatro nacional galego tamén debe de ser das vilas como Vimianzo, de vilas con comunidades culturalmente activas. Entonces, aí eso conleva esa descentralización. Hai concellos como de Vimianzo. Pensas que podería haber esa receptibilidade que é evidente que ten Vimianzo noutros concellos? Ou é excepcional? Pode habela noutros concellos que estean, a ver, a día de hoxe, Vimianzo culturalmente, como anunciaba antes, hai unha dinámica e unha comunidade culturalmente activa, pero iso indica que hai máis concellos na comunidade, máis vilas que se poden sumar a esa descentralización de todos os servizos. Non podemos pensar un teatro nacional galego ubicalo solo na, o Coruña, Santiago, Vigo, me refiro a eso. Debería descentralizalo no territorio para que cando enchemos e dicimos de que é de todos e todo iso, pois chegar a esos territorios non sea chegar funcións illadas, é o que me refiro. Entón, aí conleva que as coproducións, que esas coproducións sean no territorio, pero que teñan documentos, que esa transparencia, documentos barra orzamentos, porque é necesario para que esas coproducións se leven a caso, para que as actrices e actores estean unhas condicións dignas e que contedes con ese aval de poder participar, aberto a todos, que de alguma maneira a escola tamén poda participar, aí nos podemos sumar os territorios. Pensas que consolida máis iso do que propiciar, promover que sexa a poboación a que se desprace a onde está centralizado o centro dramático? Desplazalo pode ser, desplazar a poboación onde está o centro dramático pode ser algo puntual, pero non deixa de ser unha excursión, se a definiríamos así, non? Entón, eu quero referir a todos nese sentido de que programar, visitar o centro dramático nunha tarde onde teñen que arrincar desde Vimianzo ás 2 ou ás 3 da tarde, estamos falando de que esa población que arrinca vai ser xente maior,
xubilada, xente que ao mellor non é ese público que necesitamos captar entre todos. A profesión, os concellos, o CDG necesita recuperar eses públicos, os públicos son moi necesarios. Entonces, con ese, eu chamolle, quero que me entendades, entre comillas, excursións, que vimos, Vimianzo participa no bus ao CDG, si é unha tarde bonita, si vimos con un público que eu, ao mellor non estamos facendo ben, ao mellor, eu non consigo que ese público que ao mellor ven ao CDG e o pasa ben, vai ao mellor, participe logo os sábados nas funcións de Vimianzo. Outra cosa foi cando agora estaba aquí e recordeime, no 2004, cando en Vimianzo estábamos a punto de, estábase coa ilusión de deseñar unha casa da cultura, si fixemos un viaxe e viñéramos cos rapaces da Escola de Teatro, viñéramos ver as laranxas máis Laranxas. Eu teño... De todas as laranxas. Sí, de todas as laranxas. Un recordo que a Escola de Teatro Infantil viñéramos con Toño Casais, que está aquí en Tour, que continúan eles levando a Escola de Teatro, pero sabemos daquela, aqueles rapaces, e si viñeran cun asombro e participaran, e algúns deles, dese grupo, 2, agora son actores e actrices que están tamén en xira, viñeran a participaran dunha actividade extra, pero algo organizado desde o seu dunha escola. Por iso contrapoño eu con estas visitas, estas excursións que podamos facer un día, non? Traer esa poboación a Vimianzo tería que ser dentro de outro proxecto máis cerrado, non só visualizar un espectáculo, senón que comproben o que hai aí dentro, unhas actividades paralelas, non só ver un espectáculo. Para fidelizar públicos que sigo dicindo que é unha asignatura pendente para o futuro para todos. Intervide a vontade na hora que... Eu, a verdade é que non teño así moito máis que engadir, porque as apreciacións e as demandas de Arantxa para min tamén son compartidas, no sentido de alguma forma, formalizar ou facer visibles, esas liñas, non, de programación para as coproduccións, que pode facilitar esas propostas, porque non sei cal é a sensación así xeral, pero sí que se nota ou comprobamos unha vontade de posibilitar esa materialización de desexos artísticos e de apoio. Pero creo que sí que falta ese como, ou cales son os tempos para poder facelo. Persoas que preguntan, como presento un proxecto? E ao final creo que sempre, pois, o que decías, chama a porta e fai. Entonces creo que a posibilidade de ter algo un pouco máis canalizado facilitaría, ademais de que vai en favor da transparencia. A posibilidade tamén de realizar, a partir desas liñas de traballo, pois unha avaliación cualitativa tamén dos proxectos, de repercusión que ten apostar por unha liña ou por outra, ou entender cales son os valores artísticos. Ao final son definir o facer pública, colectivizar esos obxectivos, non, do centro. E despois por eso, con respecto tamén á cuestión do Consello Asesor, eu faría unha pregunta de cal é a razón de non ter ou de non activalo. Igual é unha pregunta inocente, pero a verdade creo que sí, de alguma maneira serve para repartir cargas, non? E despois, por último, estaba vinculado con algo que dixechaste antes, Fran, e que está tamén vinculado con este traballo de levar, non, o público neste caso, de traelo, o Salón Teatro. Que entonces decías, abrir un teatro son cartos cada día. Cando digo un concello que abra un espacio para unha residencia, para o concello supón un investimento importante tamén. Que eso a veces as compañías ou tal non somos conscientes disso, a eso me refiro. Non digo, pero que tamén que estamos igual, ¿no? Colocando aí toda esa presión, centro dramático e demais, e tamén pensar en como é importante que os teatros estean abertos, estean con actividade. Aquí
Estou te collendo tamén, non estou collendo, o sea, algo que creo que palpamos, que detectamos, pero nunha conversa que tivo agora recentemente Eduardo Alonso na escola, pois tamén facía esta demanda, que os teatros teñen que estar ao servicio do público. E entón creo que sí, que costa cartos, pero No, sí, sí. teñen que estar nos orzamentos, bueno, pues municipais, eso, tamén para pensar que tamén hai tarefas compartidas aquí. Entón, bueno, esas cuestións, sumarme á petición de Arantxa e facer esa consulta de por que non funciona ou non se activa un consello asesor. Eu sumando a esa descentralización, tendo en conta que, bueno, acceder ao teatro é un dereito cultural, pois nesa descentralización tamén implicaría a implicación dos centros de ensino, os centros educativos. Penso que é algo que nas últimas épocas se abandonouse por parte de todos. Non sei, as partidas municipais que teñen que ver con teatro pasaron a teatro familiar, deixaron de ser teatro escolar. Aí forma parte dese equilibrio de ir en busca de públicos. Entonces, quizáis desde o CDG era necesario ter unha implicación máis donde se pagan proxectos pedagóxicos, donde se volte a eses centros escolares, e nesa revolta, si, os refería, Fran, nesa revolta, pois estamos volvendo a eses públicos, que son a infancia e a mocidade, que tamén teñen que ver poden ter que ver con esa descentralización. Empezo polo do Consello Asesor porque pasou algo que dixo Eduardo, cando dixen aí o vai, tal cual. Cando, como sabedes, cheguei no glorioso momento da COVID, levaba 20 días e foi un follón e luso de min na ignorancia pensei que era unha semana e tal e despois pasaba. Despois empecé a ver que iso non iba xa. Cando cheguei, o primeiro que fixen foi empezar a contactar con xente para montar un consello asesor. De feito, hai algunhas desas persoas que contactei que están presentes na sala. Entón poden dicir que non minto. Pero, despois, como decía Eduardo, non me acordo con que, o día a día pasou totalmente por encima de xestionar o tema da pandemia, non sei que, pasou, e o mellor un moi bon momento agora para volver a sentar e retomar a idea de consello asesor, porque creo que é algo fantástico. Entón, agradezo ese apunte, porque ao final acabas facendo o urxente e deixando o importante atrás. Un segundo. Despois, a descentralización eu prefiro falar de territorialización, porque ten un matiz importante. Descentralización quere decir que ti estás no centro e repartes co resto. E traballar no territorio é outra cousa, pero tamén implica unha corresponsabilidade. É dicir, o territorio de acollida ten unha certa responsabilidade. Igual que nós, como centro dramático, eses programas, temos programas con centros de secundaria, temos programas co teatro amador, temos programas, pero é imposible chegar a todo o territorio. Unha polo orzamento que temos, e outra porque é imposible chegar a todo o territorio. Pero deberíamos aspirar a chegar ao máximo posible dos públicos algo. Claro, cando ti traballas cun concello, promoves actividades, ten que haber un axente local que é o que recomenda. É dicir, a dificultade para entrar nun centro educativo se non é da man, ou a dificultade para entrar nunha asociación de veciños se non é da man do concello, é moi difícil entrar. Por exemplo, o sistema de autobuses, aparte que unha excursión dun día, claro, hai concellos que xa levan 10 excursións, con xente variada, pero esa xente despois acaban xestionando algúns a través de asociacións, etc., que para nós, cando imos ao territorio, permítenos ter unha anclaxe de público que ven. E iso leva a cando imos a Rianxo, por exemplo, cunha produción propia, enchemos. Gracias a que tivemos eso. Quiroga, aínda que era a primeira vez que íamos cunha grande, como veñen no autobús, tiñamos unha anclaxe de varias persoas ali que che facían de motor de divulgar esta cousa. Despois, o tema das estreas. Hai dúas cousas. Este ano, nós tentamos, a hora de repartir as coproducións, que se repitan con compañías, intentamos que non estén no eixo, é dicir, na AP9. É difícil, porque hai poucas. Por exemplo, coproducimos con unha compañía pequeniña de Lugo Capital,
E tiveron despois unha dificultade enorme para distribuir o seu espectáculo. E morreu cun par de... O criterio é... No, isto é un dos criterios os que hai que atender, que é a dispersión xeográfica dos profesionais no territorio. E non é un criterio do centro dramático, un criterio legal. O sea, hai unha lei que indica que tes que apoiar, digamos, en todo o territorio, na medida do posible. Dos cidadáns e tamén das empresas, neste caso. Pero bueno, o tema, despois, as empresas igual, na medida en que as empresas moitas están traballando e empezando a facer residencias, dentro da coproducción entra as residencias. O que decía de transparencia, nos na nova páxina web, que esperemos que viva xa, imos colocar, por exemplo, como ten o CDN, un buzón de proxectos. O tema de determinar unhos tempos é moi complicado, porque non son unhas axudas de concorrencia competitiva, é a proxectos. E hai proxectos que contactan contigo polas súas características este ano coa idea de que vai ser no ano 28. E dinche, mira, que estamos facendo un proxecto deste tipo que queremos que se estrene no 28. Ten en conta, e ti vas vendo e vas facendo, digamos, un mapa de todos os proxectos que chegan. Lle podes dicir, preséntate o ano que ven que vai abrir a convocatoria, non vexo aí tampouco... Non é unha convocatoria. A cuestión é, se queremos que sexa unha convocatoria, entón son axudas de concorrencia competitiva, que estaría ben, pode ser. Entón o Centro Dramático non fai, digamos, ese tipo de coproduccións e se aumenta, digamos, ese orzamento nas axudas de concorrencia competitiva que existen. É un mecanismo tamén. Ou que o Centro Dramático a selección das propostas se coloque unhas datas e a selección de propostas as faga un consello asesor ou unha selección. Son modelos. O modelo como traballamos aquí, e creo que outros teatros públicos no Estado e internacionalmente, vas recibindo propostas e vas generando un mapa das propostas e a partir de aí decides como metelas. Ou seja, que non hai unhas liñas claras para... Non, as liñas que presentei, por exemplo, no proxecto son exactamente as mesmas que as que tiña Cristina, que aparece na web, e que as que tiña a FEFA, que é apoio á dramaturxia galega contemporánea, que creo que se nota. Bueno, teño aquí anotadas, de feito, perdón, así, Sí, están postas aí. Sí, pero aparte de eso, temos un segundo, porque teño aquí por aquí, creo que teña escrito por aquí. Que collín da chisma, vale? Sí. Pero enrocar. No. Quero dicir, por exemplo, Sí, espera. non me quero enrocar, e tampouco é que as teñas que dicir agora, porque deben estar claras nalgún sitio no que poidamos acceder. Podemos introducir tamén outro tema, outra idea, que é a evolución dos repertorios desde a súa fundación. Pero podo, porque teño se pregunta por as liñas, as teño aquí, podo, que sí, pero está guai que igual estas deberían estar na página web. Totalmente. Na web, perfectamente, sí, sen dúbida. Sí. E é sobre as coproduccións que non forman compañías novas para promover proxectos contemporáneos, senón espectáculos claramente comerciais. Recortes, etcétera. Para as persoas que están por streaming está a preguntar Luma Gómez. Vale, pois eu quería unha explicación sobre este tipo de liña, porque non se entende. É dicir, Fran debería presentar anualmente un proxecto no que ti explicas cal é o teu plantexamento para ese ano, que todos saibamos e podamos aternos as liñas que ti queres promover. Por exemplo, este ano é o ano de Castelao, poñemos un caso, non? Ben, pois este ano vai se dedicar a iso. E todos sabemos que se vai dedicar a iso. O que non pode ser é non saber se podes presentarte ou non, porque non sabes realmente cales son as bases, nin cales son os obxectivos. Entón, resulta oscuro, pouco transparente desde logo, é moi raro, incluso diría que favoritista. Entón, a min gustaríame unha explicación sobre isto, porque é realmente unha competencia desleal enorme que haxa empresas que se quedan cun espectáculo do Centro Dramático para distribuir esa empresa cando xa está rematada.
Entón, gustaríame unha explicación sobre isto porque non consigo entenderlo ben. E logo pediría iso, que o centro anualmente presente os seus obxectivos e todos saibamos a que atermos. En dúas cuestións procedimentais moi rápidas. O grosso do debate deixarémolo para despois, a tarde, despois da terceira mesa, mais cando hai unha cuestión concreta, por suposto, que estamos abertos ao debate, mais nese caso, por favor, indicade que queredes falar para que se vos achegue o micrófono, senón as persoas que non están presentes non escoitan. Bo día, novamente. Sí, o sea, hai cousas que mellor hai que repensar tal. Repito o que dixen antes, todo o que estamos facendo son modelos que xa existen no Centro Dramático Galego e que temos que revisitar, cousa que é importante. Teño unha mala costumbre que é sempre, cada cousa que fago, cito quen a fixo antes. Por qué? Porque non estou a inventar nada e hai que agradecer, e o cito non para tal, sino para agradecer, e creo que hoxe fixeno varias veces para agradecer o que se fixo previamente. Que é moi difícil facer as cousas por primeira vez. Entón, as liñas do proxecto son produción e creación atendendo ao repertorio galego e internacional e a creación galega contemporánea. Ese é o nivel 1. A partir de aí hai varios subniveles, que é cal é o traballo que poden facer de cara a traballar no territorio de territorialización, que vai por aí, e a internacionalización. É outro segundo nivel. E hai un último nivel que medrou nos últimos anos, principalmente da man de Fefa Noia, que abriu por primeira vez determinadas liñas que poden parecer fora da cousa, pero que son fundamentais e nucleares hoxe en día para calqueira teatro nacional, como son a accesibilidade, a sostibilidade, o diálogo interxeracional, a colaboración institucional, a paridade. Iso que hoxe en día está asumido dentro do CDG hai uns anos, pero porque a sociedade cambia, o CDG vai cambiando co centro dramático, pero hai que abrilo por primeira vez esas liñas, vale? Que non quere dicir que os anteriores o que falan, non nos fixeron non nos fixeron porque a sociedade era outra e as demandas eran outras. Non é ni mellor nin peor, pero eso son as liñas que deberíamos facer públicas certamente e poñer que atendemos a eso en estes niveis. Porque axuda a xente. Outra cousa é, a toda a xente non hai ninguén que poida dicir que non, que quería ter unha reunión con nós e non se reuniu. Eso non existe. E se hai alguén, por favor, pídolle disculpas porque que comín un email, pero non é o caso. O tema das coproducións de gran formato que intentamos. Intentamos facer un modelo que existe no CDG dende hai anos, con Fefa Noia unha que era Arnoia, que funcionou moi ben, e que permitiu, despois do traballo de Kamikaze, que tamén foi unha gran produción, chegar hoxe e ter a serie Clopen, que foi o espectáculo que nos abriu a público novo, infantil, juvenil, e que ese traballo con institutos, estamos conseguindo que os institutos non veñan pola mañán, veñan pola tarde. O traballo de mediación está en encontrar a esa vítima propiciatoria no instituto, ese profesor ou profesora, que de vítima decida vir pola tarde cos alumnos. Pero o impacto é brutal, porque os alumnos asocian vir ao teatro un espazo de liberdade. Acaba a función e van tomar unha pesi co profesor. Non podo decir caña porque teñen 16 ou 17 anos. Pero teñen a sensación de fago algo e o teatro un espazo de liberdade, que é algo que me chamou moita atención cando tive unha estancia de traballo dun par de meses en Argentina, era que a xente ia ao teatro en masa porque era un espazo de encontro de liberdade. E o teatro era unha excusa para sair e ir e verse e encontrarse. Transmitir iso a rapaces de instituto creo que é fundamental para que non se repiren. Entón, eso xa é unha cuestión miña. Non facemos moitas espectáculos didácticos traendo institutos porque entendimos que ás veces pode ser contraproducente, sobre todo con estas xeracións que veñen e din xa me están contando o rollo. Fixemos un que funcionou moi ben, que era ás 8 da tarde cando morren as nais, que era un espectáculo moi contemporáneo, no que profesorado e xente dicía, como vas poñer eso? E ir a Cedeira con iso? E hai xente en pelotas todo o espectáculo. Os rapaces impecables. E acabaron e quedaron fascinados coa proposta. E aí sei que temos xente que venden de Cedeira en autobús, que son dos críos que agora, como diste, vas facendo canteira, pero é con tempo. O tema de gran formato é algo que xa se fíxose con Guede, con Toupo Routou, da Lúa e do Sol, con Teatro Noroeste, por exemplo, unha produción grande que despois xirou e que estaba fantástica, pero a noso que nos permite a estrategia é de que forma ti metendo compañía, e sobre todo o traballo é que esa coproducción este o máis pegada a nós posible, o centro dramático, para que a compañía teña a capacidade de ver
como se traballa con outros medios, que é ter máis técnicos, ter máis talleres de construcción, ter determinadas cousas. Tivemos esa de recortes con INE, tivemos con Cultura Activa, por exemplo, nada se sabe e funcionou moi ben, e os propios de Cultura Activa, non hai ninguén por aquí, pero poden comentalo, para eles foi un salto a nivel de produción, de como organizar, de ter un asistente de produción, de ter un asistente de dirección, de ter un asistente de todo, un acompañamento. Entón, hai outras estrategias e podemos buscar outras, pero unha das liñas dese tipo de traballos e de coproducción que, repito, non se inventaron agora, van de largo tempo e dan os seus frutos despois de tempo, é por aí. Porque hai cousas, decía unha frase Pepe Soto, supoño que todos coñecedes a Pepe Soto, sempre tiña unha cousa na compañía que dicía eu non a entendín ata que cheguei ao centro dramático. Que e o tempo preguntoulle o tempo canto tempo, e xolle tempo, o tempo, co tempo sin tempo non vin. E claro, efectivamente, hai cousas, os fracasos de hoxe son seguramente os triunfos de mañá. O Drama 3, que como decía Vanessa, para ela foi un fracaso ou tal, non é para tanto, Non, foi maravilloso. pero foi un maravilloso. Pero digo que non permitiu medrar e que hoxe está mal que o diga eu porque son parte da cousa, pero ten unha dramaturxia do Hamlet que estrearemos non na Noite de Reis, pero nos facemos a provocación de estrear Hamlet o Día do Pai, o 19 de marzo, que é maravillosa, que é un traballo, pero eso foi un investimento de anos de xente investindo, no caso de Vanessa, o goberno portugués moito, o que hai que agradecer. Pero de todas, perdón, Sí, perdón, sí. vouche interrumpir. De todas non foi, o sea, nesas coproduccións grandes, quero dicir, unha compañía como a INE non é unha compañía que necesite, eu non digo que non se faga algo de entretemento, que se aposte nesa liña de espectáculo, non me meto aí, pero, quero dicir, unha compañía como a INE ou como Contraproducións non son compañías, non é un Cultura Activa, non? Entende o que quero dicir? Que eu, o sea, creo que esta é unha loita máis das compañías, mentras non significa unha privatización do Centro Dramático Galego, eu se penso nos actores e as actrices, a min que os traballos continúen, se o penso así fríamente, como actriz e como pensando como actriz, como intérprete, pois penso que é algo positivo para a nosa profesión. Simplemente analizar así moi simplificadamente. Pero o certo é que estas compañías, o sea, o que vai ser o Neno Labrego agora, o que foi o de Retranca, non son compañías, o sea, son compañías punteiras e que saben o que é facer traballos de grande formato e con gran, no, bueno, con gran orzamento, non? Non é unha, non sei, incluso Eu quería engañar a eso de que tampouco se pode ver, non abrir o CDG, Fran, non podemos ver como un produtor de espectáculos, tamén o temos que ver como un mediador cultural, non? Entonces, claro. tamén vai máis alá na liña do que diela, non? Non só é producir, reproducir, aí engado territorialidade, no que vas ti, teria que ser un mediador cultural. Producir repertorios, porque é certo que tivemos exemplos moi claros de apoio á dramaturxia, nova dramaturxia, de crear mesmo dinámicas, foron moi férteis, ou de reforzar vectores que necesitaban algún tipo de empuxón, non? Pois, en algún momento no circo e outros casos. Mas, no xeral, o equilibrio de repertorios non debería estar presente tamén. Falo, por exemplo, de que cando nace había urxencia pois de modernizar e, por tanto, pois calquera dramaturxia cabe da lingua galega, de onde vene, a máis contemporánea, ou de por no palco o que nunca fora estreado. Mas agora o diálogo con eses repertorios da tradición está presente nese equilibrio que podería facer parte dun teatro nacional. A ver, eu penso que sí, sempre podemos facer unha aposta maior polo repertorio, e iso é certo, é unha aposta estratégica. Tamén é certo que o noso sector teatral, o noso sistema teatral ten unha particularidade respecto de outras, que é que
non é un sector que traballe dende o repertorio, traballamos máis dende a creación, as propias estruturas, normalmente traballamos dende a creación, ou incluso textos internacionais e tal, pero contemporáneos. É unha característica que cando, por exemplo, estábamos co proxecto NOS en Francia, os franceses, que son de repertorio absoluto, non entendían o prolífica que era a escena galega a nivel de dramaturxia de cada ano, como podía ser a cantidade de textos novos que se montaban e, sobre todo, que non rescatásemos un texto novo, volver a rescatalo, porque dá como a sensación, se montas un espectáculo o mismo título 2 veces, hai teatros que na mesma temporada montan 3 Hamlets, e non pasa nada. Ou cada X anos repiten o mismo texto. Iso sí que é certo que deberíamos o mellor tender a esa normalización de que determinados títulos, especialmente títulos do repertorio galego, volvan se repitan na historia do centro dramático galego. Si, tomo nota. Ben, podo introducir entón outro tema que xa saí aquí tamén, e que vai vinculado a unha preocupación, a unha tema que eu teño. En todos, a percepción que eu teño, aquí é completamente subxectivo, é que cando se queren establecer relacións ou coproducións ou traballos conxuntos con Portugal, nos damos por feito moitas cousas que resultamos atractivos para eles. Cando é que os necesitamos. E realmente a experiencia de que incorporasen con absoluta naturalidade Francia, porque non entendían a bilateralidade Galicia-Portugal, Galicia-Lusofonía, como a entendemos nós, tamén pode ser unha mostra disto. E aí quero introducir outro tema, que é o da lingua. O Centro Dramático Galego reproduce o que acontece coa lingua na sociedade. Mais, nalgún momento tamén quixo ser modelo. Eu estou a pensar, por exemplo, en modelos de oratoria como, e lembralo aquí tamén porque o merece, como Pico. Pico era un referente. Hai cousas que non existen, mesmo hoxe non existen na sociedade, non están a circular modelos orais os que, por exemplo, os neofalantes podan acollerse e aprender, porque quen os tiña que presentar, como son os medios públicos, por exemplo, non o está a facer. Entón, damos por suposto algunhas cousas con Portugal que despois na práctica o primeiro que fan é falarnos en español. Mais eu pregúntome por qué? Por que nós non facemos o pequeno esforzo de sesear, que é norma tamén na nosa lingua, non é reproducir o que é o ceceo ou o seseo en español, son con esas pequenas complicidades. Dito de outra maneira, ou outro exemplo máis, en espectáculos recentes que a mí me pareceron boas producións e moi interesantes e que asistín, estou a pensar, por exemplo, na serie Clone, e que asistín en funcións onde estaban colectivos de estudantes á tarde, como comentaches, en outras hai moitos aspectos cuidados, mas hai outros que reproducen a situación anormal que se vive na sociedade. E entre ela un exemplo é a xente nova que se incorpora á profesión ten unha competencia oral moi limitada en galego. E iso pode ou non, a ver que nos conta tamén Vanessa, pode ou non afectar o relacionamento. E a miña pregunta directa é, no relacionamento con Portugal e, por extensión, coa lusofonía, que é un termo que nen eles propios gostan, que temos nós que achegar? Que pode resultar de interese para alén de ser un mercado pequeniño e a proximidade? Porque, insisto, nós damos, por suposto, moitas cousas que está na recepción e que finalmente non o reciben así. Non sei se conseguen explicarme con tanto xa. Bueno, podemos Dalle, responder e sair por calquera lugar.
que temos, no, que temos, Que no, ofrecemos? que ofrecemos. Como os emitimos? E, a ver, acabas de dar coa palabra que iba a empregar, na verdade, que é proximidade. Porque, bueno, por unha parte... Non vai. Que non te silencian, hombre. Muller. Sí que é a cuestión da proximidade, porque, por unha parte, eu creo que temos unha proximidade, bueno, cultural, artística, afectiva nalgúns casos, de moitas compañías profesionais que no seu momento xa tiñan ou este vínculo histórico con Portugal e que foron precisamente tamén porta a porta buscando esas pontes. E entón eu creo que hai unha parte, eso, dese contacto, desa proximidade afectiva, vou chamar afectiva, porque ao final é un imaginario común, un imaginario tamén histórico, bueno, casi unha historia de resistencia dunha época, E o non? que resulta finalmente, o que dá resultado. E sí, Os lazos. efectivamente, os lazos, esos Non lazos. os presupostos. Precisamente Manuel Xestoso en 2021, que botei aí un ollo aquela reportaxe que fixo sobre o estado e a relación entre o teatro galego e portugués, precisamente porque aí en 2021 había unha serie de producións que se daban, estaba o Calígula que dirixiu Guede pues, co Teatro de Braga, eu estaba traballando con Arte e Imaxe, aquí teño Especies Lázaro, digo porque é unha editora portuguesa que ten o texto en galego e o texto en portugués, traducido ao portugués, que esa tamén é outra cuestión, a necesidade de internacionalización e, sobre todo, a necesidade de que tamén temos de apoio á traducción para poder facer e ser visibles, non? E non estou falando só de traducir o portugués ou o castelán, sino máis alá. Pero, bueno, eso pode ser outra vía. E estaba tamén, bueno, o traballo de Carlos Santiago. Había unha serie de traballos, non? Que estaban aí sobre a mesa e entón falaba, e así o arranca el tamén, como casi nós temos unha especie de Portugal como un estado mítico, non? Como unha idealización. Pero sí que é certo que esos lazos, esos vínculos concretos con persoas concretas son as que despois materializan os proxectos. E despois, eso, por unha parte desa proximidade persoal, pero despois está a proximidade xeográfica, que eso realmente abarata e facilita a internacionalización, que eso dentro do que, ou polo menos uns anos atrás, sí que puntúa nos proxectos que presentan e os que se candidatan as estructuras portuguesas e que, ademais, non son proxectos puntuais, poden ser puntuais de un ano, pero realmente son a 4 anos ou son a 2 anos e ese traballo de internacionalización que lles conta fai que miren para nós, que nos conviden a traballar e a formar parte da súa equipa artística e, ademais, a non renunciar, neste caso, a nosa lingua. E estou falando de arte e imaxe porque xa antes, con Almacenados, Afonso Becerra fixera a traducción e incorporou a un actor como Jimmy Núñez, convivindo con outro actor portugués. No caso de Especies Lázaro foi escrita para esta compañía, Davide González era unha das persoas que estaba no proxecto, ou Laura Porto. Entonces, é dicir, eu creo que esa cuestión é a da proximidade. E despois sí que a atención, o coidado coa lingua ou a mellor forma de facilitar temos que tela presente, temos que ser É que conscientes. a proximidade non está na lei Paz Andrade, é outro obxectivo. Eu engadiría que non debemos de renunciar á nosa lingua, a proximidade do espazo e o mellor persoal. En Vimianzo estivo Manuel Esrei, parte do elenco ten palabras en portugués. Eu pensaba no outro lado, que tamén podían ter elenco noso coa etimoloxía dese seu. Vimianzo bailamos co soco na sera, aí está. Entonces, eso non sería unha particularidade para que esa coproducción pudera ir coa nosa lingua propia e coa que falamos ou que nos sentimos Facéndose pequeno esforzo. porque ali fixemos o esforzo estando, participando vendo ese espectáculo, de escoitar a outra lingua.
e a xente saiu para fora, que eu lle preguntei a algúns dos presentes, porque sí, pensaba que non o iban a entender, algunha xente era maior, pero outros non tiñan o contacto co portugués. E dixeron que o entenderán perfectamente para que o situemos. Entonces, a veces somos desde dentro nós mesmos os que marcamos esas barreiras e renunciamos á nosa lingua e á nosa identidade. Non, eu iría aí. A veces son barreiras. Eu penso que é interesante o sea, o que falas, non, das variantes dialectais, non, que se chaman así. E é certo que polo que estaba pensando, analizando agora ben que sí que hai compañías que o teñen feito, pero realmente non é algo moi que aconteza moitísimo e no Centro Dramático Galego directamente diría que se tira bastante por unha neutralidade na lingua, non? Así analizando agora parte en relación ao que se falaba de Portugal, creo recordar que houve un momento que no que era a Feira de Artes Escénicas sí que se convidaban a programadores portugueses, eu recordo, dixera con Mario Moutiño do Fitei, e eles se contrataban durante a feira algún espectáculo galego, tamén tiñan como unha axuda por parte da Consellería, se non me equivoco. Eso era así, verdade? Eu creo que sí, porque nós fomos, e eu creo que era porque si el contrataba no momento, bueno, que houve unha serie de igual de, non son axudas, pero igual de, non sei, de propiciar ese encontro ou esa programación, non? Ou esa compra de espectáculos. Creo recordar que fora así. Sí, proximidade, pero bueno, que convidaban a directores ou programadores, non sei de que zonas de Portugal, pero nós estivemos en varios sitios, concretamente do Citei, por exemplo, non? Que era Mario Moutiño naquela. Bueno, e de repente é un prescritor, porque de repente xa te está contratando algo e, bueno, está falando de ti, está propiciando que outros programadores en Portugal que crees lazos, ao final, non? Que é o que falabas. E hai outra cousa que eu non sei como está ahora, pero sí que nos chegou tamén a asociación, como que na escola o tratamento do galego non era o que debera ser. Isto lanza xa. Bueno, isto é así, para min... Hai uns anos, Tens que pedir o micrófono. Hai uns anos que sí, que chegaron de repente como unha petición para que complementáramos unha enquisa que dixemos, bueno, nós non estamos aí, é que é difícil, non? Pero sí que falábase dunha carencia, non? Que da igual, o sea, é o reflexo da sociedade que, como dicías ti antes, non, Carlos? Sí, o que pasa que eu penso que as institucións en momentos así tamén deben ser modelos ou nalgún momento asumir algún grau de exemplaridade. Sei que é pedirlle todo sempre aos mesmos, porque hai outros que non o fan e outras, mas non sei, en algún momento pensar. Hai unha palabra de suposición. Perdón, igual é unha chorrada, pero bueno, teño que decir, xa que estou aquí. Fala Rosa Álvarez. Vale, Rosa Lara. Nos cando a Artelli iba a Fitei, nos pagaban eles directamente. Non tiñamos subvención. Estou falando de muitísimos anos, claro. Non sei como está agora. No, a nós tamén, Rosa? A nós tamén nos contrataba o Fitei, pero creo recordar que en algún momento había como unha pequena axuda por parte da Consellería de Cultura ou a Gadic, non sei, igual Eduardo, porque eu recordo que se asinaban ali dentro da feira, eles tiñan como, había unha parte que asumía. Exacto, non sei que parte, igual era un 10%, un 20%, igual non era moito, pero... Perdón, Rosa, que te interrumpí. Ben, estamos xa na hora, pidovos aquilo que vos quedou por contar, o momento, senón xa non haberá oportunidade de tarde. Claro, que agora quedaron así varias cuestións. Creo que, bueno, por unha parte, esa relación con Portugal creo que se foi reactivando, e a programación está, pero porque están atentas. Podemos pensar na mostra de teatro galego en Coimbra, bueno, os festivais de arte imaxe, o Poba de Obarsim, o, bueno, propios
que creo que eso de alguma maneira está activo. E logo con respecto á cuestión da lingua e da importancia da lingua, creo que eso é un reflexo da sociedade. Claro, nós tamén estamos recibindo, bueno, a matrícula, sobre todo de persoa, xente moi nova, polo xeral, e sí que, claro, é un problema dese reflexo da sociedade que xa a carencia que pode ter dentro dese ensino bueno, básico, secundaria. Pero sí que é certo que esas queixas, esa toma de consciencia o co que nos atopamos, e que máis estou xusto vendo a Cristina, a Inma e o noso responsable de normalización lingüística, que é Roi Vidal, donde esa consciencia, bueno, tamén está Melania Cruz, ademais, que agora estivo tamén traballando, e entonces o alumnado tamén é consciente desa carencia. Estou falando do que é a fala, pero tamén estou falando da escrita, que realmente é preocupante. E xa non estou falando de como se usa demanda modelos, a lingua. o que pasa que Claro, realmente non... pero realmente eu estou sendo, a igual que coloco a alarma, que colocamos a alarma, estou sendo optimista, porque despois de 4 anos de traballo na escola, en cuarto, e este ano me está pasando, a xente demanda. A xente toma consciencia de non estamos falando galego, non somos galego falantes, algúns sí, e toman consciencia e dicen, pero perdemos a lingua, non estamos traballando na nosa lingua habitual. Entonces, como mínimo, é de pensar que a lingua de traballo, estou falando de traballo, sexa o galego. Entonces, bien, algo, despois de 4 anos de... efectivamente. E entón, con respecto a isto, ¿no? Que decía que medidas se está tomando, pois efectivamente, creo que se está facendo fincapé, hai algúns proxectos, sexa de laboratorio de fala, sexa de esos reforzos de fonética galega, pero eu creo que ademais é da práctica diaria e de insistir tamén que é unha ferramenta, ademais de militancia, pero é unha ferramenta de traballo. E creo que ademais hai exemplos, sobre todo tamén a esa variedade, a esa riqueza. E vou insistir de novo con Mariña Lestón. Mariña Lestón, o traballo que fixo, ademais estivo titulizada por Cristina, era un traballo de amosar esa riqueza que temos. Entón, eu creo que está ben ser alarmistas, porque colocamos alarma e entón nos poñemos en acción, pero creo que temos, eu creo, unha consciencia de que estamos dando pasos, polo menos para esa toma de consciencia. E desde o centro como foron os proxectos últimos? Pois no centro, con Portugal, os proxectos, a idea é manter o que temos e seguir abrindo. Estivemos con bastantes, vou ver se teño aquí listado, porque traballamos con bastantes sitios. A ver, deixame ver aquí, un segundo, para saber con quen falamos. Aquí. Os sitios, porque foron unha manchea de sitios, cos que traballamos nos últimos anos con Portugal. Aí vai. Claro, traballamos coa Embaixada de Portugal en España, co Instituto Camões, con varios festivais e espazos como o Fitei do Porto, o Fita de Bexa, o Fit de Braga, o Fit de Viana do Castelo, o Festival de Almada, o Festival de Barcelos, este ano co Festival do Sendref e coa Mostra Galega de Coimbra. Estivemos co Teatro Nacional San Joao, co Dona María II, con Baracín Teatro, co Compañía de Teatro de Braga, con Comedias do Miño, con Lendias de Encantar, co Teatro Noroeste Centro Dramático de Viana, coa Escola da Noite, co Bando do Surunllo, co Teatro Académico Gil Vicente, co Sendref, co Teatro García Resende, co Teatro Ensayo, coa SMAE e coa STC. E seguro que esquezo a alguén do traballo con eles. Que pasa? Que é moi difícil seguir mantendo. E respecto da lingua, non sei se comezou con FEFA ou comezou xa previamente con Guede o tema de ter asesoramento lingüístico nas pezas. Creo que iso é moi importante e funciona moi ben, por iso que decides de crear consciencia. É dicir, incluso os que somos galegofalantes, ti partes da base, como é a túa lingua diaria e coa que falas na casa, ca familia, que falas ben e tes moito que aprender e que mellorar. Entón, o feito de ter a Rosa Moledo, neste caso, a Rosa Moledo podría ser outra persoa, zumbando diariamente, sabes, como plas, cada vez que a chap, non sei se escribila ou chamarlle, porque sei que vou levar unha quenta en 2 liñas. Pero é maravilloso porque tomas consciencia, é certo, e sí que pasa iso que xente que entra nos elencos do CDG ter esa figura tamén toman consciencia da importancia de cara aos seus proxectos, digamos, na iniciativa privada, polo que decides, o primeiro é ter consciencia de, e o segundo poder
poder tomar conta de que temos todos e todas moito que mellorar en relación a que certamente o CDG sexa un referente dunha lingua máis coidada e de calidade, e creo que iso comezou con FEFA, entendo que tamén porque agarrou un tempo de transición xeracional dunha xente que tiña unha fala diferente a outra xeración que o mellor non temos esa corrección e que determinados patróns lingüísticos están restringidos a casi o uso doméstico, como falaba novamente Mariña. Por exemplo, pero falaba alumnado, por exemplo, da escola, cando presentaban os proxectos de fin de carreira, e dicían que eu cheguei a Vigo á escola, eu era galego falante, continuei a falar galego, pero neutralicei o meu acento. É importante o mellor tomar conciencia de que é bo que ti manteñas o teu e que ademais teñas a capacidade ou flexibilidade de adoptar outro, un patrón ou outros. Iso é fantástico. Que moitas veces a neutralización do acento pasa por incorporar a oralidade castelá. Ese é o problema. Se tivésemos un modelo oral neutro estándar, Claro, pero eu aí non teño coñecemento filolóxico como para aí, claro, pero bueno, sei que o feito de ter a figura, por exemplo, tipo Rosa Moledo, axuda moito, tanto na oralidade como na escrita, a tomar conciencia de cousas como, por exemplo, a primeira vez que lle mandei agora respondo nun rato, mandoume unha imaxe dun señor cabalgando nun rato e dixen, vale, nunca máis. Entón, agora respondo daqui a pouco, ou nun anaco, ou na que poida. Son pequenas anécdotas, pero sí é certo que eu en min noto que vai calando, entendo que o resto da xente que pasa polo centro dramático vai calando tamén esa atención á lingua, que é moi positivo. Ben, pois eu como moderador da mesa e desde a coordinación da xornada teño que agradecervos realmente que vos mostrasedes constructivas, que non nos enrocásemos, que non fose un pim pam pum, e que espero que teñamos tratado temas de interés para repensarmos o Centro Dramático Galego, como proxectalo no futuro para que cumpra aquelas funcións que desexamos como un teatro nacional de Galicia. Ben, lembramos que temos outra sesión ás 4:30. Non acumulamos atraso, que podemos comezar próximos ás 4:30, máis tempo teremos para falarnos despois nun debate final.